Bos días a todos. Damos entonces comezo a esta sesión ordinaria con 11 puntos no orden do día. O primeiro é a aprobación das actas da sesión anterior do pleno tanto celebrado 30 do 12 do ano 20 como o extraordinario do 4 de febreiro do 21. Non sei se hai algo que xatar estas actas ou estamos todos de acordo. Hai algún voto en contra? Alguna abstención? Entendes todos aprobado por unanimidade. E por a nosa parte, sí. Vale. A nosa parte... Se non hai nin voto en contra ni abstención, enténdese que... Bueno, o punto 2 é a dación de conta de decretos, dámonos todos por enterados, e o punto 3... Un minuto... Sí. Vamos a ver, eu aquí en relación aos decretos teño unha serie de preguntas, non sei se quere que as formule agora ou ao final, o tema de arrogues e preguntas. Non, a ver, case mellor é agora, porque estamos... Non sei se son moitas ou... A ver. Son preguntas sobre os decretos, aclararon as dúbidas sobre todo. A ver, sobre o decreto 53, bueno, todo este ano, do ano 2021. Sobre o 53, o 64, o 65, o 68, o 73, o 74. A ver, o primeiro, o número 53, fala de que se vai a pedir unha subvención para a construcción dun elevador de dependencias municipais. Sí. Me quería, bueno, por un valor do orzamento, vai a un valor de case 50.000 euros. Donde se vai a colocar ese elevador? Vai a dar servicio a dúas plantas? Vai ser interior? Vai ser exterior? A ver, a planta de arriba, todos conocemos que na planta de arriba onde estaba antigamente a antiga biblioteca, son tantos metros como aquí abaixo. Entonces, o que se pretende con ese elevador, sempre que nos veña a subvención aprobada, é comunicar as plantas incluso co baixo tamén. Por qué? Porque para poder ese local de arriba daría tamén uso como oficinas, neste caso, municipais, pero porque a comunicación solamente que tenga por fora, e sabemos que calquera persona que veña con problema de mobilidade subir por esa escaleira, pois non é moi fácil. Entón, sí, interiormente, pois comunicas as tres plantas. Pero, bueno, está solicitada a subvención, non quer decir que se deixa por feito. Vale, o sea, que entendo que sería, se construiría exteriormente. No, sí, vai exteriormente, ou a mellor incluso interiormente nunha esquina do baixo, do que está baixo do garaxe, e por unha esquina mesmo do Concello comunicaría as tres plantas. Vale. Bueno, sobre o decreto 64, tamén é sobre unha subvención que se pide para actuacións de mellora paisaxística e bueno, 20.000 euros vai aquí o orzamento, é sobre a colocación dunha fonte na Praza do Concello e colocación de rótulos para a promoción do... No, pero ese era turismo, perdón, Óscar, ese era turismo, pero eso ao final... Que pasou aí? Eso ao final non entrou, non entrou, ese era turismo, pero non entraba, que era no tema eso de envellecemento do camiño e todo eso, pero non entrou. O que pasa co decreto, fíxose por decreto, pero non ao final de turismo non, creo que xa veu rexeitada por parte do turismo que non entraba ese tipo de envellecemento do camiño. Vale, e despois outra que tamén vai sobre solicitude de subvencións. A ver, instalación de contenedores soterrados en Pedrouzo. Que se van a instalar nas illas? Ese é do plan este que ten Urbia neste caso a Consellería, é tamén unha subvención a nivel de competencia non me sabe a palabra. Bueno. A Consellería de Medio Ambiente. Sí, home, pero tipo de subvención, concurrencia competitiva, concurrencia competitiva, sí. Justo, non me salía a palabra, estaba que día. Entonces, a ver, esperemos que se aprobe, e son para meter dúas illas máis destas agora, neste caso, pois, na zona aquí de Pedrouzo para acabar de soterrar os contenedores que están en superficie. E onde irían colocar? No caso de... Concurrencia competitiva. No caso de que veña aceptada, onde se irían a facer este... Vanse poñer ali na zona da iglesia, para quitar aquilo todo que está aí alrededor da iglesia, aquilo todo por ali que está, bueno, daquela zona que está cerca da iglesia. Bueno, despois hai aquí... É correncia competitiva e tamén, esperemos que veña aprobada, pero, bueno, sabemos que cando son correncia competitiva, unhas entran, outras non. Bueno, despois xa, sobre o 68,
bueno, contratouse pola vía de urxencia, bueno, un contrato menor dun asesoramento técnico, supoño que porque nos falta o arquitecto por 6 meses, non? A Sí, Carlos sí, sí, Tasenda sí, Antelo. sí, sí. Gustaríame saber que días vai a estar, ou vai estar todos os días, que días vai a estar no Concello? Vai estar todos os días en horario de mañán, igual que o resto das oficinas. Vai estar todos os días en horario de mañá, igual que o resto de funcionarios. Sí, está vindo de 9 a 2:30 ou así. Xa está operativo, entón, xa está... Sí, empezou agora, non sei se foi esta semana, xa a final da semana pasada. Bueno, porque sabedes, todos saben que neste caso Pablo que non, este momento que non está. Non sei, non sabémolo, pero non sei o resto se sabe, pero bueno. Claro. Sí. É que está enterados todo o mundo. Despois hai unha resolución da alcaldía para que se pague unha revocación que se fai, bueno, abocar a competencia xunto do goberno local para pagar unha multa, non, de vertidos. Esta multa non estaba pagada, ou é unha multa... Que A ver, pasou con esta? esa multa, eu pensaba tamén que estaba pagada, pero é unha de 5.000 euros, pode ser? De 5.000 euros, sí, de vertidos Sí. de augas de Galicia. Sí, creo que non, piñera a resolución, pero creo que cando se pagou foi agora, foi se efectiva foi agora. Vale. E despois xa a última, a ver, non entendemos, aquí vamos a ver, vemos un decreto que o día 17 se detecta e justifica a necesidade de realizar a contratación dun servicio de garda rural. E o día 23 xa se contrata este garda rural, que vai a ter unha serie de funcións, polo que vemos aquí no decreto, pero gustaríanos que se nos explicara a que se debe esta urxencia, por que se contrata, bueno, esta persona, porque esta persona é a que estaba facendo ou a que está facendo as labores para o coto de caza daqui do Pino, non sei. Bueno, sí que, eu non sei se, supoño que sí, creo que é a mesma persoa que está para o coto de caza, que está en época, sobre todo, de cando está, neste caso, a veda aberta. A ver, o que contratamos por urxencia, todos vemos, creo, os que andamos por diante, vemos como nos estaban puñendo ou nos están puñendo todos os días, neste caso, por madeireiros, e aquí vai que non está escoitando ningún, pero como nos están puñendo as pistas día a día por todo o termo municipal. Eu creo que os que andamos por aí ben se ve como é. Entonces, era imposible controlalos, entonces este servicio que se contratou máis que nada foi para controlar a esta xente e, se non repoñen os daños que están facendo, pois este home toma datos da persoa, neste caso, que está pois facendo a saca da madeira ou a corta da madeira, toma datos de todo isto, o paso seguinte sería mandar ali, se fora o caso, que o madeirista nese caso pois non fixera caso ao que el lle recomenda que fa, que deixar todo como estaba no estado inicial, sería mandar ali un técnico, facer unha valoración dos traballos dos prefectos que hai e poñerse en contacto coa empresa dos cales datos recabou esta persoa para pasarlle ou reparar os daños ou pasarlle os gastos e repararía neste caso o Concello. Entonces, municipal non temos, o alcalde ou os concejales non podemos andar facendo de guardias municipales polas pistas adiante, entonces recorrimos a un servicio privado de vigilancia para poder controlar este tema. A ver, igual que ande os madeiristas, pois a que era dos prefectos que poida haber nas vías públicas. Foi un pouco eso, porque víamos que isto era un dermadre que estaba escapando de armados porque estábamos atacados a nivel de sacas de madeira case nas 13 parroquias. Foi un pouco urxencia eso. O contrato creo que ten con todo incluído son 1.000 euros ao mes ou 1.200, agora mesmo non recordo, pero é o que anda por aí, onde entra todo, ten que poñer coche, ten que poñer o que é dicir combustible, pagar seguridade social, é todo, é dicir que a nos facturanos eso é o que iban pagando por parte do Concello. Sí, pero que tipo de control se vai a levar por parte do Concello de que esta persona, a ver, vamos a ver. Non, está traballando todos os días, incluso a mí está mandando todos os días fotos con coordenadas a todo onde está actuando todo eso. O seguimento eu fago todos os días, pois están pasando todos os días datos de todo, incluso das empresas e todo eso. Unha cousa, bueno, vale, podo entender ou podemos entender a necesidade, pero non sería máis, non temos ordenanza. Deberíamos empezar vamos a ver, eu vexo outros concellos que teñen ordenanza, vamos a ver, as ordenanzas, se non tes uns guardias municipales que vayan facer a vigilancia, para poder aplicar as ordenanzas, a quen controla
quen controla se están cortando 30 ou 40 maderistas no concello, un nunha esquina, outro noutra esquina, outro tal, un ponche a sacar a madeira, outro venche a quitar a ordenanza, outro dice que quita 100 toneladas e ao final quita 500, é dicir, eso case, eu vexo os que fixeron ordenanza, que non teñen servicio de, neste caso, de guardias municipales, teñen aparcada, eu falei con varios concellos de todas as indas, de toda a provincia. O que non ten municipales para facer ese control, a ordenanza non lle vale para nada. Sí, ten ordenanza aí, pero ao final non lle vale para nada, porque... A ver, eu a ordenanza o digo polo tema de, a ver, establecer un réximen sancionador, non? Eu non digo unha ordenanza como teñen algúns concellos que hai que depositar un aval, e aí o señor Gerardo entenderá máis disto, eu opino máis por unha ordenanza tipo como ten o Concello de Mesía, non? Que non hai que depositar aval, é unha comunicación previa, pero sí que unha vez que hai unha comunicación previa, queda aí registrado que en todos aqueles que están realizando sacas de madeira ou cortas de madeira e almacenaxe de madeira, se hai algún tipo de desperfecto, despois se pode actuar. Eu apostaría por unha ordenanza tipo desas, non, a ver, a do aval xa non me gusta menos porque sempre se favorece ao que ten máis poder adquisitivo, porque se todos aqueles teñen que depositar en cada concello 3.000 euros de aval, chegará un momento en que o pequeno empresario pois se verá abocado a non poder acortar madeira noutros concellos. Entonces, a ver... Eu deso quizá nos poida falar máis Gerardo que sabemos ao peor mínimo tío e Óscar. Pero isto, se falas ordenanzas como ten Mesía, a Mesía fañe pillerías igual con todos os lados. Ao final van polo Concello dos Extremadristas e están cortando 10 no Concello. Incluso me ten dito o alcalde Mariano que dixo, mira, se non hai alguén que vigile os maderistas, este é un descontrol, porque venche a sacar o permiso 3, pero estás cortando 10, uns son portugueses, outros son con a subcontrata que teñen uns romanos para non sei que, e ao final ese é imposible controlar. Cal é o mínimo controlar? Onde se sinta meter ruído unha motosierra ou unha procesadora, ir ali. Ese é o mellor control que pode haber. Se non, é imposible, e se non Gerardo pode controlar, se ri, porque sabe como fan, están todos cortados pelo meu patrón, é toda a mesma... Vale, só se presentou esta persona, entonces, entendemos por qué? A ver, fixemos un contrato menor, porque, primeiro, é unha persona que conoce ben o territorio, é unha persona que nadie che vai vigilar todos os días do mes por este importe. Nadie vai fazer esa vigilancia por ese importe, porque sabemos o que consume un coche, sabemos todo. Entonces, foi un contrato menor, tamén, como dice outro, para probar. De momento está resultando. Eu, incluso, podo pasar aquí os datos do que me pasa, é a verdade que quedei sorprendido o caso que lle poden facer neste caso os maderistas a unha persona que vai a falar con eles. Non sei se pensan que é un guardia civil, se pensan que é o que é. Eu que sei que están pasándolle cuchilla ás pistas, están sacando a madeira das pistas, están poñendo xa a madeira para copiarla nas propias fincas, non a poñen encima da pista da cuneta. É dicir, que vexo que a xente está respondendo. Que vemos que vai así, digo que son os cartos mellor invertidos. Que vemos que dentro de 7 ou 8 meses a cousa cambia, que isto xa non é tal. Bueno, pois quero dicir que deixamos de prestar este contrato e xa está. De momento digo que son os cartos case dos mellores empleados, porque vexo que está funcionando a cousa. Visto por onde anda, pois estánlle a facer caso, pero todos os maderistas, algún incluso veu con un camión, con unha góndola, trouxe unha moto niveladora, aí mesmo na Madalena, e tal, decir, que a xente está allá respondendo. Como toma datos, sabe que depois hai que reclamar. De outra maneira, cando che viña un veciño avisar, oi, andaban quitando madeira ali, deixaron a pista que non se dá nin pasado con un tractor nin con todo o terreno. Pero ibas ali, xa non sabía nin quen fora o maderista. Despois se sabían quen fora o maderista, resulta que a madeira cortara a outro. Despois o que sacou a madeira foi outra empresa. Ao final era unha casa de locos e ao final non quedaba todo como quedaba. Vale. Vale, pois aclarar as dúdas con respecto aos decretos. Bueno, pasamos entonces ao punto 4, que é a aprobación das bases reguladoras de axudas para o impulso da actividade económica no término de Val. Estas son as bases que sacáramos para as axudas. Non, comémonos un punto, non? A dación do decreto de aprobación da liquidación. O 3, perdón, sí, bueno, é dar conta tamén, non sei se teñen algo que coxetar a este... Non, a ver, eu non teño nada a coxetar, pero no anterior pleno, usted me decía que en remanente de tesorería había 2 millóns, ao final hai 4 millóns, como eu lle decía. Sí. Hai 4 millóns 270. A ver se nos deixan empezar a poder tirar dele. Vale. Bueno, a ver, 4 millóns igual non sai, porque as obras que están comprometidas, incluso dos planes,
están incluídas en ese diñeiro. As portacións que hai que facer ao POS, outras obras, están incluído. Entonces, hai 4 millóns en caixa, pero a mí des 4 millóns están comprometidos. A ver, a mellor están comprometidos xa medio millón ou un millón está comprometido con outros plans de obras que hai que facer portacións, Entonces, efectivamente, a esa data, pois hai esa, digamos, que este diñeiro en caixa, pero non é dicir que os outros é remanente. E iso pasa como na Diputación. Ten 300 e pico millóns de remanente, pero ao mellor remanente son 100 millóns, que 200 millóns están comprometidos en plans ou obras que faltan para executar algúns concellos. Máis preguntas, non? No. Vale, pois entonces dámonos por entera, pasamos ao punto 4. Que decía que era a aprobación das bases reguladoras de axudas para o impulso da actividade económica. Bueno, isto foi as bases que sacamos para as axudas para o tema da hostelería, e o que hai que rectificar neste caso no pleno. Entón, traense aquí para a súa aprobación. Foron, no seu día, metidas por xunta de goberno e agora traense a rectificar no pleno. Non sei se estamos todos de acordo. A verdade é que rematou o plazo. Unha preguntiña. Que? Unha preguntiña. Unha pregunta. Dime. Aí no punto 3 hasta un máximo de 1.500 euros. Hai moitas empresas que cheguen a ese punto. A ver, son aquelas empresas todas que teñen máis de 10 traballadores. Algúnas hai. Algún deste mesmo hoteles, por aí algunha pasa, tiñas asalariados ese número personal. Pero a verdade é que tampouco solicitaron tantos. Creo que hai en total 17 solicitudes presentadas por toda a hostelería do Concello. De case 80 locales que hai por aí. Eu penso que con tanta axuda que se sacou, digo aquí, como digo, entre nós, eu creo que tanta axuda que sacou, a xente non ten con documentos con justificar o tema para as subvencións. Eu creo que pasa iso. Tantas axudas que sacaron de xunta de un lado e outro, pois que eu penso que non teñen onde justificar os gastos para pedir as subvencións. Iso non é nin contra outra explicación, porque que abras un plazo de convocatoria, mesmo no PER reactiva, creo que son 70 ou 60 e pico tamén. Contábase que foran máis de 100, e ainda agora desses 100, hai por aí creo que son uns 12 ou 13 que ainda non deron reclamación de documentación que ainda nada tampouco justificado. Entón, eu non sei, eu quero entender que é iso, Quero entender que a xente non ten gastos neste caso para justificar as subvencións. Non encontro outra explicación, É un tema que penso, non sei se estou acertado ou estou neste caso equivocado. A ver, vamos a ver. Con respecto a este tema, eu son o que decía aí José Luis, eu non sei que criterios se seguiron, porque vamos a ver, 500 euros, non sei, 600 euros, non, xa non sei cal é o importe mínimo. 600.000 e máis de 1.500. 600.000 e 1.500. Bueno, 600.000 euros e 1.500. E 1.500, sí. Hai tres escalas, digamos, tres apartados. Bueno, 600 euros para todos aqueles que un autónomo que teña de 1 a 5 empregados, de 5 a 10.000, e de 10 a máis, a partir de 11, pois 1.500. Eu non sei tampouco, non sei como se seguiu este criterio. O que sí sei é que se quedaron sectores atrás, se deixan sectores atrás, a hostelería sí, a restauración, pero se deixa o sector do hospedaxe, que tampouco este ano vémolo todos os días, peregrinos, cero. E hai xente, esa xente quedou atrás o sector do transporte, pois usted sabe, porque foron falar con usted, o sector do taxi, quedaron atrás varios posibles solicitantes, e bueno, a ver, as bases, nos alegrámonos que se poidan xustificar aqueles gastos que nos pedíamos na primeira convocatoria, que era o gasto de luz, de agua, de suministros, de seguros, todo eso, pero bueno, vamos a ver, éramos máis da idea de incrementar a axuda para o máis pequeno, porque, a ver, o grande dá igual que teña 11,12 empregados. Ahora mesmo ten a xente no ERTE, non lle está supoñendo ningún custo, porque se ten un negocio cerrado non lle supón ningún custo. E bueno, o pequeno, como xa sabemos todos, sempre o autónomo é o que peor o pasa. A ver, non imos votar en contra destas axudas, claro, pero tampouco non estamos de acordo de como se diseñaron as bases. Pedimos, por activa e por pasiva, que se contara con nós para o tema de algunha achega ou para, bueno, pedirnos algunha idea, non se contou con nós, e máis, isto nace a raíz dun pleno extraordinario que nos solicitamos alá polo mes de novembro, tardouse un montón en sacalas, pero, bueno, máis vale tarde que nunca, e o noso voto está máis que falado, e neste tema, neste caso, vai ser a abstención, porque non se contou con nós, non diseñaríamos
unhas bases pois que poderan chegar a todos os sectores e a sectores que realmente están implicados. Estes están, pero hai máis sectores que están implicados polo tema dos peches e polo tema de que o turismo está totalmente parado. Non teño moito máis que engadir a isto. Vamos a ver, os sectores, se vamos a mirar, hai que facer casi todos os sectores, desde o primario, ao terciario, a todos os sectores, por qué? A ver, esta pandemia afectou todo o mundo, pero o que si afecta directamente é aqueles negocios onde o estado de alarma os manda pechar. O mundo do transporte, por exemplo, cita vostede os taxistas, non tuveron que pechar. Traballarían menos, traballarían máis, pero non tuveron que pechar. É dicir, pois siguen traballando que non hai peregrinos, é certo, pero non teño que pechar. Outra cousa é que o estado de alarma te obligue a pechar o teu negocio. Queiras traballar, non queiras traballar, e tens que pechar o teu negocio. Outra cousa é que teña o negocio pechado porque non che é rentable. Tamén podo entender. Pero o que lles obrigan a pechar, se é rentable ou se é rentable, ten que pechar. Entonces, estas bases non están inventadas por nós, pode dicir incluso que están case copiadas ao pé da letra do Concello de Santiago, porque vimos que era un concello que quitou con bastante amplitud por toda a hostelería, a restauración e todo eso, e copiamos bastantes cousas do tema das bases que tiña Santiago. Fomos a un concello próximo a nós, que máis ou menos ten a problemática do turismo como temos nós aquí. Entón, non meteu nin do mundo do taxi, nin meteu o mundo do transporte, nin meteu outros tipos de negocios. Meteu o foco a hostelería e a restauración, que era realmente o que estaba afectada. Que se poden cambiar é que cando se fan as bases poden con todo, que depois volvemos ao de sempre. Cando as pos en práctica, pois unha cousa dan a cumprido, outra dan cumprido tal. Eu creo que neste momento o mellor que podía pasar é deixarlle abrir outra vez os negocios e tal, é que isto empezará a regularse máis ou menos como estaba, non digo antes, pero casi como estaba antes, porque estas subvencións, sí, é bo, pero ao final non deixa de ser pan para hoxe e pan para mañá, como di o refrán. Entón, bueno, xa digo, estánse sacando subvencións por parte das administracións e ao final eu vexo que a xente pois, xa non acuda a elas pois, por eso, porque non terá moito xa moito máis onde justificar. O da empresa grande, é certo que en algún momento tuvo a xente en ERTE, pero houve cortes aí, peches que houve que non tiñan ao mellor a xente toda no ERTE. Entón, bueno, empresas grandes que tampouco non hai tantas. Na hostelería poden ser 2 ou 3 hoteles que poden superar as 10 personas. Non teño moito máis que comentar a este punto. Entón, vostede entendo que é a abstención. Por parte do Bloque Nacionalista? A favor. A favor. Ben, e o Grupo Popular tamén a favor, entón enténdese que apróbase cos votos a favor do Partido Popular do Bloque e a abstención do Partido Socialista. Moi ben. O quinto punto, o punto número 5, é a aprobación do Plan Estratégico de Subvencións, que neste caso que propoñemos a aprobación do Pleno. Bueno, doulle a palabra á secretaria, porque incluso eu xe vin algunha rata por aí desa do copia e pega, que incluso di algún concello que non ten nada que ver co Pino. Pero, bueno, ten a secretaria a palabra máis que nada para que lle explico un pouco en que consiste este plan estratégico de subvencións, a parte deses pequenos gazapos que hai metido por aí do copia e pega. Buenos días. En primer lugar, disculpen el error cometido en cuanto a la parte relativa a la Comisión Informativa Única, en tanto que esto era un documento elaborado para una propuesta de dictamen, no para una propuesta de alcaldía, y se me coló ahí eso. Y respecto a la naturaleza de este documento, se trata de un documento organizativo que obligan a su elaboración la Ley General de Subvenciones respecto a las administraciones públicas. Si bien son documentos complejos en lo que respecta a su práctica en la administración local, en la administración más pequeña, pero que hay que dar cumplimiento a ellos, aunque no sean del todo operativos para una entidad local, del mismo modo que el plan normativo y el plan de contratación. Respecto a este plan estratégico de subvenciones, tiene una vigencia de 3 años. Se trata, como digo, de una normativa general. Tiene naturaleza jurídica de disposición general. Y en cuanto a las líneas de subvenciones, se ponen líneas de subvenciones muy genéricas, en tanto que al tener un plazo de vigencia de 3 años, poder dar cobertura en esos 3 años a todo aquello que pueda surgir. Ya digo, es un documento
genérico, normativo, de aplicación, no sé si eficacia o eficiente para una administración local, si para una estatal y una autonómica, y simplemente se procede a su elaboración y a su aprobación, si lo consideran pertinente. No tengo más que añadir. Bueno, despois da explicación... A ver, da pena a explicación que nos dou sobre este punto. Sabemos que agora polo tema das bases de plan, neste caso, do tema de subvencións a nivel tema de estatal, que hai que dar a cumplimento con el, bueno, pois traemos este tema a aprobar aquí. Polo menos non son poucos concellos que están no momento a facer esta aprobación do plan estratégico de subvencións, pero bueno, é unha das maneiras, por neste caso, que se pode regular o tema das subvencións de aquí en adiante. Entón, aproveitamos este pleno neste caso para traer xa o plan estratégico. Non sei, a ver, unhas preguntas por parte de... Sí, vamos a ver, alegrámonos que se traiga esta normativa, era unha das nosas reclamacións no tema do orzamento, que deberíamos ter isto regulado, xa, da eficacia ou da eficiencia para entidades pequenas, pois iso, claro, é discutible, pero, bueno, é unha normativa que elixe ou que nos obliga a unha lei, que é a Lei Xeral de Subvencións. O que sí que, bueno, decía a secretaria, unha vixencia de 3 anos, entón entendo, porque pon 21 a 24, o ano 24 entón non está incluído, entendo. Ou porque pon de 21 a 24, se concluímos 21, 22, 23, 24, son 4 anos, son 3, ou son 3, 4. Non, pero mire, se empeza a contar o 22 un ano, o 23 2 anos, o 24 3 anos. Pero desde que se aprobe para este ano non estaría, xa que non está sacada ninguna liña de subvención, non estaría en vigor, entonces, durante este exercicio, non sei. Non, pero se conta, Óscar, se conta os 3 anos, o 21, un ano fai no 22, o segundo ano fai no 23, e o terceiro ano fai no 24. Sí, pero en eficacia, digamos, xa afectaría este ano, o 21, o 22, o 23 e o 24. Claro, claro. Vale. Despois sí que hai alguna errata que, claro... Hai deso, xa aí viña do copia e pega. Sí, o da comisión... Pon Alfoz no ámbito temporal no artigo 1 antes de mandalo a publicar. Sí, bueno, eso son... E nada, nos vamos a estar a favor porque evidentemente era unha cousa das que nos solicitaban. Xa que presentamos as alegacións ao orzamento. Ben, por parte do bloque... Estamos a favor. Moi ben, pois entón hai unanimidade neste punto 5. Bueno, pasamos neste caso, a actuacións de control e mocións e todo. Bueno, primeiro, o punto 6 é unha moción neste caso do grupo, bueno, presentada polo Grupo Municipal do BNG para a mellora a SUCI no Clínico de Santiago. Pode dar lectura, neste caso, pois o concelleiro ou concelleira quen queira. Vai dar, Lucía. Moi ben, pois dalle logo, Lucía. Ben, escoitadesme, verdade? Sí, perfecto, alto e claro, como digo outro. Ben, doulle lectura, entón. Sí. A unidade de cuidados intensivos de adultos do Hospital Clínico de Santiago é tamén a unidade onde se atenden pacientes graves de COVID-19, pero é unha unidade aberta que dispón tan só de 2 cubículos, polo que o persoal sanitario vese obligado a estar xornadas enteiras co equipo de protección individual, o que non sería necesario de existir suficientes cubículos ou apartados, por un lado para persoas de UCI e por outro lado para persoas con COVID, non? O risco de contagio é elevado e, de habelo, non sería doada a substitución dos ou das profesionais por persoal coa mesma capacitación e, ademais, con formación en cuidados críticos. Porén, non contan cun plan de prevención de riscos que garanta medidas de seguridade para profesionais e doentes e botan en falta a formación en riscos laborais, teórica e práctica. Reclaman EPIs, duchas próximas e suficientes para non ter que percorrer o hospital con uniforme usado, etc. En resumo, condicións de traballo acordes coa situación actual. O persoal da UCI mantén unha folga desde o 16 de novembro non para a subida de salarios, senón para demandar condicións dignas para o seu traballo.
están en folga en demandas de melloras estruturais, medidas organizativas e preventivas, dotación de EPIs, controis de PCR periódicos, aspectos todos eles que redundarían nunha mellor atención para as persoas ingresadas que, como sabemos, tamén poden ser do noso concello, ademais de toda a área sanitaria de Santiago. Por todo o anterior, desde o BNG propoñemos o seguinte acordo. O Concello do Pino solidarízase co persoal da UCI, do CHUS en folga, apoia as súas demandas e reclama á Xunta que realice de urxencia as actuacións necesarias para cumprir a normativa vixente e mellorar as condicións de traballo destas persoas que prestan, en primeira liña, atención sanitaria nestes dos momentos COVID-19. Ben, eu matei coa lectura, todos temos, por desgraza, o risco de, en algún momento, caer enfermos ou as nosas familias, os nosos coñecidos, e que a mellora das condicións laborais do persoal sanitario redunda directamente na mellora da calidade de vida das persoas que somos usuarias e usuarios deses servizos médicos. Polo tanto, dende o BNG creemos que é imprescindível apoiar todas as reclamacións e escoitar ao persoal que presta servizos sanitarios e esenciais de calquera ámbito, máis nestes momentos. Ben, nós tamén estamos de acordo con todo o que se poda mellorar no eido da sanidade, tamén o que dicimos, axudar neste caso os profesionales da sanidade. Aquí temos unha entre nós que é Merche, que tamén sufre cada día a día estes temas, pois o noso grupo vai estar de acordo con esta moción, tanto en apoio neste caso aos sanitarios como pois estarlle que se fagan melloras que sean para mellorar neste caso o tema da instancia dos pacientes cando estean tanto en UCI como en outros departamentos, pois sea a mellor posible. Non sei por parte do PSOE. Evidentemente todos somos coñecedores das condicións precarias no que está traballando o personal da UCI e a súa reivindicacións, que mes están reivindicando unhas melloras comprometidas que non se levaron a cabo. Nós tamén estamos totalmente a favor desta moción, o que sí que llevou a pedir ao grupo propoñente un segundo punto, unha emenda de adición, sería un punto 2, trasladar o acordo a Xunta de Galicia, o acordo que se acorde no Concello do Pino entre a de Galicia, porque senón, se o deixamos así, non deixa de ser unha declaración de intencións. Entonces, eu ou o noso grupo apostamos por engadir un punto 2, este acordo se dará traslado neste caso a Xunta de Galicia para que teña conocemento de que a Corporación do Pino demanda e se solidariza co personal da UCI do clínico e demanda estas melloras. Pero aquí Xapón apoio as súas demandas e reclama a Xunta que realice. Xapón. Sí, reclama a Xunta, pero reclama a Xunta, reclamamos, pero se non se dá, se non se ese acordo non se traslada por parte do Concello do Pino, non se dá traslado á administración, neste caso competente, e a Xunta de Galicia, pois queda aquí no queixón e queda aquí, vale, pois o Concello do Pino se solidarizou co personal da UCI e reclama a Xunta, vale, pero é unha declaración de intención. Hai que trasladar o acordo, que se acorde, nós estamos... Quen ten que aceptar... O grupo que presentou, nós estamos de acordo, tal como se presentou, estamos de acordo. Se agora aparece aquí máis puntos, pois ou estaremos ou non estaremos. Entón, ten que valorar, neste caso, o grupo que presentou. Se deixa así... Claro, pero vamos a ver, que a mí non me valen as mocións por unha simple declaración de intencións. Hai que trasladar ese acordo á administración competente. Se estamos de acordo, estamos de acordo. Pero reclama, eu creo que é un tema de interpretación. Apoia as súas demandas e reclama a Xunta que realice. Se reclama, tenemos que mandar a reclamación á Xunta. Senón, se que deixamos no queixón que reclamamos. Non, pero vamos a ver. Eu non sei, iso vamos... Bueno, que ten que decir ao tema... Eso ten que decir o grupo propoñente, se acepta a emenda de adición que nos propoñemos dun novo punto e non se modifica nada o primeiro, sería o segundo, dar conta deste acordo á Xunta de Galicia. Ni máis ni menos dar conta e que se traslade ese acordo de que na sesión celebrada
o día 31 de marzo a Corporación do Pino reclamou a Xunta de Galicia que se fagan esas melloras, ni máis ni menos, pero bueno. Pero, a ver, se vamos agora, se temos que apoiar as demandas e reclamar á Xunta, teremos que mandar esta reclamación á Xunta, dicíndolle o que estamos de acordo neste caso, pois que mellore os temas desto da UCI, que mellore o tema dos EPIs, os PCRs, todo eso, entende? Sí, claro, pero vamos a ver, pero a mellor forma de reclamar, a mellor forma é trasladarlle o acordo da Corporación do Pino. É a mellor forma que hai de reclamarlo. Porque senón, se vale, aprobamos, quedará aquí nunha acta, pero queda aquí. Non queda entre nós, non deixa de ser unha declaración de intencións. E de declaración de intencións temos todos moitas, pero hai que leválas a cabo e hai que saber... Pero vamos a ver, se acordamos agora remitirlle a Xunta, cal é a declaración de intencións? Entón, se me dá... Pero non hai que meter punto. É porque non hai que meter. Vostede interpreta que... Todas as mocións que afectan a outras competencias, a outras administracións ou a outro organismo competente, sempre vai dar ese acordo ou trasladar ese acordo á administración competente para que sepa, e moitas veces incluso, trasladar ese acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias. Darlle voltas ás cousas, pero vamos a ver. No. Se agora acordamos aquí, o que pasa é que vostede ten que sempre poñerlle o rabo a tres, iso non lle gusta. Se acordamos aquí, que remitimos este acordo, espera un momentillo, que remitimos este acordo á Xunta de Galicia, que máis imos remitir? E primeiro estamos debatindo este máis eu, que non presentamos ningún dousa moción, a ver que pensan os concellos do bloque. Remitimos este acordo á Xunta de Galicia, vale ou non vale así? Home, se yo remitimos á Xunta de Galicia, está defendendo a Lucía, pero penso que... Vale ou non vale así? Se queda no queixo, non, pero se ya vamos a remitir, sí. Claro, se queda no queixo, é que eu estou dicindo, que xa pongo aquí, eu interpreto que isto, ponse, as súas demandas e reclama a Xunta, se reclama a Xunta, habrá que mandarlle un escrito, porque se metemos no queixón que reclamamos nada. Entón, eu entendo que isto hai que remitirlo á Xunta. Así o interpretei, Vale, nós o que queremos é remitirlo á Xunta, non que quede aí tirado nun queixón. Claro, hai que mandarlle, pois neste caso, habrá que remitirlo incluso a Consellería de Sanidade, que é a que ten as competencias en este tema, e remitirlle que nós acordamos isto, pois, o que pon aquí, que tanto solicitarnos co tema do personal que está en folga, como o tema da dotación de EPIs e controles nos PCRs tal, aspectos todos que rondarán tal, beneficio tal. Non sei se puñan unha cousa máis. Todas as cousas que votan en falsa. Bueno, mandarlle para a Consellería de Sanidade a moción tal pesante como está aquí, remitir a Consellería de Sanidade, eu non creo que máis que iramos facer no asunto este. Agora, podemos dar a voltas que ir a interpretar o que iramos, pero eu interpreto que esta hai que remitir á Xunta. Se non falara por ningún lado a palabra Xunta, se puñera que solidariza o personal da UCI do Chus en folga e apoia as súas demandas, bueno, efectivamente, entón é unha declaración de intencións, pero pon, e reclama a Xunta que realice, e máis pono que o faga de urxencia. As situacións necesarias a cumprir a normativa vixente para mellores condicións do traballo das persoas e tal. Entón, eu creo que, home, blanca en botella, non? Que eu creo que está claro que hai que mandalo para a Xunta, non é para quedar no queixón. Mire, vamos a ver. A ver, os concellos do bloque están de acordo en cambiar ou deixar a cousa como está. Home, está Lucía aí defendendo a moción, a ver, eu penso que está ben, pero bueno, Lucía... Ben, a ver, eu creo que a cuestión é apoiar ao persoal da UCI que quen ten a iniciativa e o que teñen é que verse apoiados por todos os concellos. Dito isto, se para ter a votación favorable de toda a corporación o que entre todos e todas decidimos é engadir un punto no que o Concello do Pino remitirá á Xunta de Galicia a notificación do dito acordo, quero dicir, creo que é unha cuestión de forma, entón por nós non hai ningún problema. Vamos a ver. Nos propoñemos deixarla así. Lucía, nos propoñemos deixarla así. Lucía, e así nos apoiamos a moción e remitímola á Xunta. Porque agora se metemos o punto 2, xa é un punto que pide o persoal de que añidamos, non sei que, ao final vai decir o mesmo que decidir vos. Vale. No, mira, vamos a ver, Lucía, eu desde un primer momento dixen que apoiábamos isto. Nos fan que non aceptedes ese punto 2, nos imos a apoiar igual. Nos dicimos que esta moción se complementa máis cun punto número 2. Dar traslado, porque xa sabemos o que ten pasado aquí, xa pasou unha vez. Aprobamos un acordo cando faltaba
un conserxe no colexio e dispónose do traslado desa demanda á Xunta de Galicia. Entonces, nos decimos eso, se non se quere engadir, nos imos a apoiar, porque nos estamos totalmente de acordo. Nos o que decimos é que o ideal é que nesas mocións que se presentan a outras, donde o órgano competente debería ser sempre, eu creo que, engadir un punto máis. Pero, bueno, o noso voto non hai máis discusión, está claro que o grupo de goberno, se nos engadimos ese punto, pois non está de acordo. Usted opina por usted, non opina por o grupo do goberno. Opina por usted. Dixo vostede que... Non, é que digo eu, é como se quixera dar un máis de colorido ao cuadro, cando o cuadro eu entendo perfectamente que vale tal como está. E ademais, supoño que esta moción, na fixeron nin os concelleiros do Bloco do Pino, que supoño que ven do Bloco de Santiago. Supoño que ven do Bloco de Santiago. É porque non a puderon fazer os concelleiros. Bueno, porque, a ver, efectivamente, non temos ningún problema en recoñecer que é unha moción que se está presentando en toda a área sanitaria. Todos os concellos. Entón, se presentan todos os concellos, non van a saber como teñen que presentar unha moción. Hombre, é que isto creo que é rizar o rizo, porque saben como ten que estar a moción. Isto pon que hai que instar a Xunta. Esta acorda hai que instar a Xunta. Non é, entende? Entonces, agora, se queremos pedir o punto 2, instar a Xunta, despois no punto 3 tamén, que dentro da Xunta que se consigue sanidade. Non é instar a Xunta, porque instar xa se insta no punto 1. É dar traslado, non discutamos e non metos no debate cousas que non son. É dar traslado deste acordo á Xunta de Galicia. Usted non está de acordo con poñer ese punto, pois xa está, non se votar a favor igual. Pois mire, parece que estamos discutindo tonterías, parece que usted lle molesta. Usted dá traslado, e nós é decir, imos mandar remitir esta a Consello de Sanidade. Non sei se lle vale así. Entende? Non sei se lle vale así. Sí, home, sí, que non nos vale, que nos imos votar a favor igual. Por nós tamén. Entón, se é todo a favor, enténdese que é aprobas por unanimidade toda a corporación. Moi ben. Veña, pasamos ao seguinte punto, que neste caso o punto número 7. Sí, punto número 7, que é unha moción presentada polo Grupo Nacional do PSOE estar ao Concello de Pina de devolución parcial da taxa correspondente. Den lectura, non sei quen vai a dar lectura esta moción. Vou a dar eu lectura. O contexto socioeconómico actual, marcado pola pandemia do coronavirus, COVID-19 e as conseguintes declaracións de estado de alarma, provocou e provoca que moitos comercios e establecementos, principalmente os vinculados á hostelería, teñan que pechar as súas portas, creándose unha situación de negocios pechados, con cero ingresos por mor da pandemia, por mandato da lei, e por causas allías ás persoas que rexentan este tipo de actividades. Pola contra, todos estes autónomos e pequenos empresarios tiveron que facer fronte a unha serie de gastos, como, por exemplo, o pago das distintas tasas locais. No caso do Concello de Pino, unha desas tasas é a tasa pola recollida domiciliaria do lixo. Un imposto local que o Concello de Pino cobrou íntegramente a todo o sector da hostelería e comercio local no exercicio 2020. Ante esta situación e co obxecto de aliviar a carga económica, o lóxico é que a administración local proceda a devolución desa parte dos servicios que non se prestaron, todo isto en base ao que estipula o artigo 26.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, que establece literalmente que cando por causas non imputables ao suxeito pasivo, o servicio público, a actividade administrativa, o dereito da utilización ou aproveitamento do dominio público non se preste ou desenvolva, proceda a devolución do importe correspondente. Indicar tamén que non é obrigatorio que o precepto do parágrafo anterior figure contemplado na ordenanza fiscal correspondente para proceder á súa aplicación, pode e debería levarse a cabo por unha disposición legal, eslege a través dun simple acto administrativo tipo decreto, onde se acredite que o servicio de recollida de lixo non se prestou a estes suxeitos pasivos durante os períodos nos que se viron obrigados ao peche. Por lo tanto, queda claro que non existe ningún impedimento legal que proíba levar a cabo o que se solicita, que o único trámite necesario sería a formalización do acto administrativo e que se debe aliviar a carga económica a todos estes autónomos e pequenos empresarios que xeran riqueza no noso concello, e que actualmente sofren unha grave crise económica. Por iso, este grupo solicita ao Pleno da Corporación do Concello do Pino a adopción do seguinte acordo. Instar ao Concello do Pino a ditar un acto administrativo único. Este acto se aplique de forma automática, suprimindo as solicitudes individuais por parte de cada suxeito pasivo e seguidamente proceder a efectuar a devolución parcial da tasa correspondente á recollida do lixo exercicio 2020 a todos aqueles titulares de establecementos e comercios obrigados ao peche por mor da pandemia do COVID-19. Bueno, eu penso que a moción, se hai algún tipo de aclaración que
é bastante clara e solicitamos que se devolva a parte proporcional correspondente a esos meses onde esos negocios e comercios estuveron pechados, tanto alá polo mes de marzo como a finales do ano, a parte proporcional do recibo, non? Do lixo, nin máis nin menos. Non se escoita, eu non estou escoitando nada, A ver, ahora si non. Sí, Tiño o micro desactivado. Estou dicindo eu que sabemos todos que estamos aquí presentes que por parte neste caso, do grupo do goberno, non fai moitos meses que se levou ao pleno un tema de rebeixar, neste caso, o recibo do lixo. Beixalo agora mesmo, creo que era un 10% a tasa do lixo. Bueno, vostede di que non se prestou o servicio, non, pero o servicio prestouse. Digamos que os negocios que estaban pechados, como pode ser a hostelería, pois non fixo uso deste servicio, é dicir, non usou, non tuvo neste caso pois que levar lixo neste caso, aos contenedores. Bueno, pero é verdade que o servicio estuvo prestando igual. Baixaron ao mellor un pouco as toneladas que recogen cada día? Pois pode ser, pero tamén digo unha cousa, cando había neste caso, hasta fai un ano e pico, que sabemos como estaban aquí todos os brands, todo o mes desde o mes de maio hasta o mes de setiembre, que era toneladas e toneladas e toneladas de lixo, e nin un ano se lle subeu máis a tasa porque aumentaba en eses meses o lixo. Fai pouco rebeixamos neste caso o recibo do lixo a todo o mundo, e se agora temos que ver tamén a tasa, ao final, a ver, eu creo que non nin se vai significar nada tampouco neste caso os empresarios recibir a devolución destas tasas destes meses de lixo. Podemos estar falando a mellor de 20 ou 30 euros que se lle pode ser a devolución, pero vostede sabe que non fai moito que rebeixamos o lixo un 10% non para ir para todo o mundo, incluso nun pleno que se celebrou. Entonces, é o servicio prestouse, que poden vostede, que durante os períodos nos que se viron obrigados ao peche tal, pero pon, onde se grita que o servicio de recollida de lixo non se prestou. Non, o lixo prestouse, a recollida de lixo prestouse. Agora, eles non usaron o tema, neste caso, do servicio do lixo, porque non tiñan, neste caso, que depositar, pero o servicio prestouse todos os días que non parou ni un día o tema do servicio. A ver, vamos a ver. Eu dei linke literal o artículo 26.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. É o que di. Cando o servicio non se presta, eu non dixen que non se prestara o servicio. Pero o servicio, no caso, que o servicio prestou. Bueno, pero vamos a ver, nese apartado, abocando ese apartado, en base a ese apartado, non, a ese artigo, para falar máis correctamente, podemos, se queremos, porque eso é unha cousa de querer, que non hai ningún impedimento legal, podemos proceder á devolución da tasa da parte proporcional. Xa sei que se rebaixou o lixo, xa sabemos que se rebaixou o lixo, a todos nos non rebaixou o lixo. Digo vostede que vai ser pouco diñeiro, bueno, se pouco diñeiro tampouco, tamén é pouco diñeiro, tampouco non é tan, é pouco diñeiro para o Concello, por que non se vai a devolver? Tamén se devolveron as tasas por actividades deportivas para adultos e para aí sí que non se prestou o servicio. É dicir, imaginémonos agora que estamos que se o camión da basura deixa 2 meses ou un mes de recoller o lixo, porque ten que parar polo que sea, porque o impiden ou que sea unha lei de rango superior que pare ou de prestar servicio, pois entonces sí que é cando estaría acertado isto, pero é que o servicio non se prestou, non se deixou de prestar. É dicir, que o que di aquí é que se non se presta o servicio, pero non fixeron certos veciños uso dese servicio, pero non é que se deixara de prestar o servicio, son totalmente distintas. Non ten nada que ver con o señor alcalde, o que di aí están aplicando moitos concellos e ayuntamentos de toda España. De toda España, en base a ese artigo. E vamos a ver, eles xa sei que se prestou o servicio, pero que os hosteleros e os comercios estuveron pechados, non porque pola súa vontade, por mandato da lei. O mandato da lei. Fixo dilles pechar, ainda por encima parece un pouco, a ver, é verdade que o político cando toma unhas decisións, pois se toman as decisións e tal, pero claro, un hostelero que lle faz pechar e ao mesmo tempo lle faz pagar
as tasas, de feito, por iso hai moitos ayuntamientos repartidos por toda Galicia e por toda España que están procedendo á devolución. Aquí non hai esa carga impositiva o tema das terrazas, pero se está procedendo a devolver a parte proporcional do tema das terrazas e tamén a parte proporcional do tema do lixo. Se se quere, esa hai vontade de facelo, se pode facer. Se non se quere, pois mire, sometemos a votación e non lle vamos a dar máis voltas porque é ben sinxelo, aliviar un pouco a carga impositiva. Pero mire, é máis, mire, a ver, é máis. Eu creo que este tema, aparte de que di vostede que moitos concellos están neste caso a perdoarlle o tema da tasa da ordenanza de terrazas e de recollo do lixo. Pero tamén é verdad que nós fomos caso dos primeiros concellos en rebeixarlle a tasa do lixo a todo o mundo. E dígolle máis, cando agora demos estas subvencións todas da hostelería, puderon meter aí o recibo do lixo. Entón, de unha maneira indirecta, estamos devolvendo o que pagou el ao Concello por 100 euros ou 60 euros en esta subvención que vamos a dar agora da hostelería. Entón, que pasa? Dámoslle a subvención por recibo do lixo e máis ao mesmo tempo perdonamos o recibo. Home, é que é unha cousa, eu non lle vexo unha cousa sin xeito. É unha cousa sin xeito, non. Non lle perdonamos o recibo porque o recibo sigue estando solamente a tasa proporcional. Estamos sacando unha línea de axudas para que esa persoa poda meter o recibo a través desas subvencións que quita o Concello. É dicir, que indirectamente recupera o diñeiro que acaba de pagar con ese recibo do lixo, como pode ser o IBI ou como pode ser outros impostos. Entón, meteo a subvención esa é para que estamos devolvendo xa o diñeiro que pagou xa da tasa do lixo. Estamos devolvendo o diñeiro, porque senón, se este caso o Concello lle perdonara a parte proporcional aos meses que están, esa persoa non podía reclamar, en vez de mellor reclamar na subvención ao Concello, ou que ande ao Concello, as que está quitando a comunidade autónoma, en vez de reclamar ao mellor 120 euros, teria que reclamar ao mellor 60 ou 70, porque os 30 perdonaba iso o Concello. Tiña que quitarlle unha fracción, neste caso, ao recibo. Entón, eu creo que é un tema sin sentido. Estamos a calquera veciño dos hosteleiros pode meter ese recibo nas subvencións que acabamos de sacar agora a convocatoria. Pode meter todos os recibos, e ese tamén. Entón, estamos devolvendo ese diñeiro que o pagou el que fixo o ingreso a través da ordenanza da tasa. Entón, eu creo que isto é un tema que non lle vexo lógica ninguna. Por iso que podemos pintalo tamén como queiramos, pero que a persoa, imagínese vostede, que ten agora, que vostede reclama unha subvención, que sei, imagínese, do seguro de coche, pero resulta que a comunidade autónoma quítalle unha axuda a usted onde pode pedir o que pagou polo seguro do coche e o pode pedir a administración. E ao mesmo tempo está reclamando a administración que lle perdonen o seguro do coche. É unha cousa sin sentido. Son dous actos distintos. Por un lado, degrava o recibo e por outro lado di que non lle cobre. A ver en que quedamos. Se degrava... Mire, que nos coite, a verdad que nos coite, nin que este dando importe de subvencións por 600.000 euros. Lembre-se que dá importe de subvencións por 600 euros. 600, mire, cando dixo vostede antes, que xa non lle quixen entrar aí ao debate, que estaban tendo problemas para xustificar. Mira, calquer negocio, xustificar 600 euros é que lle sobra, porque, mire, tal como está o recibo da luz, o recibo da auga, o seguro do establecemento, o calquer, a compra de EPIs, calquer cousa, pero pense vostede que algún comercio do Concello do Pino vai ter problemas para xustificar 600 euros. Home, se dera usted subvencións de 3.000 euros... Pero, se fora solamente a subvención do Concello, perdese cuenta que a Xunta de Galicia leva xa 2 líneas de axuda sacadas e vai agora pola terceira. A Xunta e a Diputación tamén. Cousa que a Deputación levamos desde o mes de setembro o tema do PEL reactiva e ainda non entrou un diñeiro no bolsillo de nenhum veciño da provincia da Coruña. Porque, claro, pero sabe por que pasa iso? Eu estou de acordo que a liña de axudas da... Claro que sí. Pois meterlle iso, porque eu non era partidario que isto xestionara un Home, pode pasar no Concello do Pino que somos non en todos os concellos. Somos 3 empleados, pero hai concellos que teñen personal a aburrir, e siguen no mínimo, Por que? Pois non hai nadie, que decir, entonces eu non dicía, xa sabemos que os gastos que tuveron os hosteleiros ou moita xente máis que se veu afectado polo tema da pandemia e tuveron que pechar polo estado de alarma,
Claro, que tuveron moito máis gasto que 600 euros, que se foron 600, ojalá non fora máis que 600 euros. Os gastos que tuveron non é os gastos que están tendo. Que están tendo, bueno, pero como hai tantas líneas de axudas, que eu dicía antes, de todo... Bueno, tanta liña de axudas, que non se escoite falar de tanta liña, é que, vamos a ver, é que se non nos está escoitando un hostelero ou un que rexenta un negocio, se nos escoita decir tanta liña de axudas, igual non... Deelle voltas que irá. Está vendo liñas de axudas, deelles está vendo líneas de axudas, eu quero dicir que de líneas de axudas, agora vostede poño como queira, de tal, que resulta, aos meses que estuveron abertos, como ben decía vostede un pouco, que mandaron o personal para o ERTE, mandaron tal, outros, neste caso, pois os recibos por exemplo, da luz, que non iba a baixar o goberno, a baixou por certo, pero se está un negocio pichado, tampouco teño o mesmo gasto de luz que tendo o negocio funcionando. Entón, eu digo, quero dicir que a interpretación que fago eu é que esa xente non ten recibos para xustificar todas estas subvencións que están a sacar. É o que interpreto eu, non digo que teña máis, porque se teñen recibos para xustificar e non piden as subvencións, entonces a mí sí que me pilla fora de xogo, entón non entendo, non entendo. Explícome usted que non entendo. Se teñen os recibos para xustificar as subvencións e as administracións lle sacan esas líneas de axudas e nas piden, a mí aquí hai, perdome, explícame usted que me perdo, entende? Entón non é, xa digo, nós vamos a votar contra esta moción porque digo, nós o que vostede pide, xa fixemos os deberes moito anticipados, baixamos o recibo a todo o mundo e agora quitamos unhas líneas de axudas para que poidan pedir estes recibos e outros que non son incluso de competencia a nivel municipal, de outros tipos de impostos que hai, de outro tipo de ordenanzas e de tasas que hai que non corresponde neste caso a tipo do Concello. Entonces, vamos a meter a votación. Sería máis fácil que acabara o debate cando dixo que nos sincérese, o que ten que decir, nos temos decidido que calquer proposta que veña do grupo Partido Socialista do Pino se vai rexeitar. Sería máis fácil. Evitábamos estas argumentacións, estes debates. A ver, que non opinara xa ningún dos concelleiros deste caso do goberno, pero que opine, por exemplo, José Luís. A ver o que estou dicindo eu, se é certo é mentira. O que acabo de decir eu. Se lle pides unha liña de axudas para que... No, pero se pides unha liña de axudas para que poidas sufragar os gastos de recibos e ao mesmo tempo tamén che rebaixo a costa do recibo. Pero se estou financiando non un tanto por cento do recibo que pide vostede aquí, estamos subvencionando o recibo a 100%, que o pode meter neste tema de subvención. Sí, home, sí. José Luís, ti interpretas así ou interpretas distinto? Hai moita forma de interpretarlo como se queira. Moita xente non pedirá moitas axudas porque tampouco non ruín as condicións. A mellor está en deudas ca administración, está con todo isto. E son problemas tamén que moitas veces a mellor non pode presentar a documentación toda. Non, pero digo o tema do recibo, isto que estamos a discutir nesta moción do recibo. O recibo, bueno, se o miras polo lado que digo ustedes, sí, se o miras polo outro lado, bueno, tampouco non significa tanto, pois se hai que volver 10 ou 15 euros ou 20, bueno, pois... De acordo, pero que ten a oportunidade de non cobrar 10 ou 15 euros, ten a oportunidade de cobrar o 100% do recibo, a través desta subvención que se achega. Pero se cada subvención esa non está ao corrente dos días de autónomos ou nos trimestres, é todo eso, non pode presentar o recibo. Bueno, entonces que estamos dicindo que neste caso é un moroso ante as administracións. Pois se cada non é un moroso, pero obriga-nos a ser un moroso, porque con que paga? Se cada patrón nuestros. Bueno, pues metemos a votación a... Dixo vostede fai un momento, eu non sei cantos establecementos de hostelería, pero hai bastantes, que solamente había 17 solicitudes. Pois mire usted, pois mire, moita xente é que mire, falando cos hosteleros, moita xente xa pasa de pedir estas axudas. Unha, porque fala dos importes que son moi pequenos, outra porque as trabas administrativas... Son pequenos, os concellos serán pequenos, pero da xunta non son tan pequenos, Que hai xente que cobrou a 10 ou 12 mil euros de subvencións, Eu estou falando da subvención do Concello do Pino, que son importes de subvencións pequenos que ten moito papeleo. Mire, está dando razón sin querer. Se o importe da subvención é pequeno 600 euros, máis pequeno van vir reclamar 30 euros, que lle devolvan 30 euros. Vai dicir, pero isto que me devolvan, eu que non me devolvan nada. Se vostede 600 euros, mire, se vostede 600 euros que é mínimo, que pode ser 1000 ou pode ser 1500, pero poñamos xa que sea de 600 euros. Para vostede é un importe pequeno, e que agora estemos discutindo aquí ao mellor por 20 e pico, 30 euros... Non, a ver, vamos a ver, eu estou dicindo que aliviar a carga impositiva de quen está a pasar mal e facilitar o máximo posible para os hosteleros, porque están pasando mal, estamos nun futuro incerto, pois debíamos apostar todas as administracións. De feito, mire, vamos a ver, págalle caso ao seu xefe, entendamos o seu xefe por o señor Feijóo. O señor Feijóo dixo que todos os concellos
que aliviaran tasas e que condenaran tasas. Pero Sí, usted, polo visto, non lle está facendo caso. Non lle se está nos facendo metéramos, caso. Oi, sabe que Feijóo lle digo? primeiro en disto. Se nos metéramos no 1% que había que dar neste caso, e que xa tiñamos publicado, senón entraríamos ca Xunta, igual que entraron moitos concellos, incluso de entrábamos ca Xunta e se non quitábamos os vídeos, que pasa que xa tiñamos publicados e xa tiñamos en marcha. Entende? Por qué? Estamos Pero, vendo... señor alcalde, non é o que usted decida meter, é o que se chegue a executar, porque lembre que no No, pero o que se exercicio pedía a Xunta 2020... o que pedía a Xunta era 1% dos recursos ordinarios. Sí, pero usted xa está vendendo que está destinando 90.000 euros ou 100.000 euros, vendeu no 2020 e ao final executou 10.000. Desos 90.000 porque a mitad da xente non pudo. Entón, agora se está me dicindo que tampouco... Que quería vostede? Que vamos polas casas repartindo cartos? No, pero entonces vamos a ver, se necesitan, se o sector da hostelería e outros sectores o están pasando mal, e cando se sacan planes de axuda, pois claro, o equipo do goberno que ten que facer é autocrítica e decir, aquí algo falla, ou ben, que as liñas de axudas, algo non estamos animando a xente a que a solicite, algo falla, facer autocrítica neso, pero bueno, non vamos a darlle máis multas. Eu creo que está multas. suficientemente debatida, vamos a meter a votación esta moción. Así que votos a favor dela. 1, 2... Que pasa? Aquí falta alguén ou que? No, 1, 2, 3, 4, 5. Estamos los 11. 3, 5... Sí, 12, sí. Ben. Votos en contra. Neste caso, pois... votan contra o Grupo Popular, así que non prospera esta moción, con votos a favor do Bloque e do PSOE. Moi ben, pasamos a outra que é ao punto número 8, non? O punto número 8, sí, que é tamén unha moción do PSOE. Dean tamén a lectura dela. Vamos a ver. A web do Concello de Opino, na páxina dedicada ao turismo, ofrece a todo aquel lector e visitante unha páxina titulada Que facer? Rutas a pé. Figurando neste apartado un total de 5 rutas, unha desas rutas é a denominada Senda Panorámica do Picón. Unha ruta circular de 8 km e medio de longitude que parte do lugar da Rúa en Arca, pasa pola zona dos Muiños de Astrar e rematando o ascenso no lugar coñecido como o Mirador do Marco. Este primeiro trazado, que poderíamos cualificar como un dos máis interesantes de toda a ruta pola súa riqueza patrimonial, atópase nun estado lamentable debido á falta de conservación. Tampouco existe sinalización de ningún tipo e a pouca que queda está coberta de maleza, que tamén impide a todo aquel sendeirista seguir o itinerario que marca a ruta, aínda que quixera. Esta situación non é nova, nos últimos anos estáse a ver a consecuencia do nulo interese que mostra o Concello de Opino por manter esta ruta nun estado máis ou menos aceptable. Esta falta de conservación e mantemento provocou que o panel indicativo situado no Miradoiro do Marco e o cercado da plataforma se foran deteriorando. Atopámonos na actualidade sen información de ningún tipo, cunha estampa nada agradable e incluso que poderíamos decir que é bastante perigosa. Asemade, a poucos metros do Miradoiro atopámonos con casita metálica tipo chabola que acumula sempre que gran cantidade de residuos de lixo, sin ninguna utilidade aparente, antiestética coa zoa e que crea un impacto visual nada agradable para a vista. Resulta moi pouco lóxico que o Concello de Opino anuncia na súa web e nos seus trípticos esta ruta denominada Senda Panorámica do Picón, cando logo despois a realidade, debido a este cúmulo de circunstancias, fai que o visitante ou turista leve unha pésima imaxe do noso concello. Co fin de corrixir esta situación, este grupo solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Opino a adopción dos seguintes acordos. Executar por parte do Concello de Opino todos os traballos que sexan necesarios para a conservación, limpeza e reposición de toda a sinalización na ruta denominada Senda Panorámica do Picón, retirar ou instar a retirar os propietarios a construción ilegal chabola metálica situada a poucos metros do Mirador do Picón, unha vez limpa e reposta a sinalización, iniciar todos os trámites necesarios co obxecto de que a Senda Panorámica do Picón sexa catalogada pola Federación Española e Galega de Montañismo como ruta homologada, axustándose esta á normativa internacional, buscando con todo isto poñer en valor o noso patrimonio natural e ofrecendo novos atractivos turísticos aos nosos visitantes e tamén incluso pois, que non vai aí aos peregrinos. Bueno, pois esta é a moción, non? É unha pena, acaba de sacar a Xunta un folleto de 122 rutas de todo Galicia, o Concello de Opino non ten ninguna homologada,
temos atractivo turístico suficiente para telas, unha desas rutas creemos que é a senda panorámica do Picón, porque o miradoiro pois, ofrece unhas boas vistas, vemos o núcleo de Pedroufo desde el, vemos a nova terminal do aeroporto Rosalía de Castro, bueno, vemos os montes da antiga mina, é o punto máis alto do concello e creemos que se debía manter e promocionar esta senda. Pouco máis que engadir. Se hai algún tipo de dúda, pois... Moi ben, mira, a ver, esta ruta que efectivamente se diseñou de haber por aí xa casi 12 anos, ou casi tocando xa os 13 anos, ao mellor que teníamos que facela, pois quizá fora quitala da páxina web. Por o seguinte, esta ruta, cando se diseñou aí, diseñouse incluso ca axuda de algún veciño marcando os trazados por onde vai e por onde non vai. Bueno, esta ruta incluso non se comprobou que decir ao 100%, pero cruza algunhas zonas que na que vamos in situ e vemos que é un camiño, son o que se podemos chamar servimos de paso, pero este terreno é privado. Eu creo que non sei que estamos aquí se fixemos toda esa ruta, eu fixen algunhas veces, e incluso cruzando o Picón, pois esa xente, esa familia, xa foi das primeiras que reclamou dicindo que eso era un camiño totalmente privado. Era de uso para fincas que dan a esa zona, pero non era un camiño de paso de un lado para o outro. Alá na zona da Estrada, nos Muiños, que estaba marcada por unha zona de Muiños, pasa algo do mismo. Marcouse por unha zona, parece que ese camiño era camiño público, pero despois veían reclamar que ese camiño solamente daba acceso a esa zona dos Muiños para esa xente que tiña, digamos, o que eles chamaban unha peza nos Muiños. Entonces, é unha ruta que a verdade é que, sí, ten toda a razón, que está media abandonada, que está tal, é unha ruta que non está nada clara. O mellor que hai que facer esa ruta é sacala da páxina, eliminala e empezar a diseñar a ruta por outro trazado onde sea todo o seu trazado desde principio a fin por dominio público. Incluso onde está ese mirador que di vostede. Aí son un montón de fincas, ali decían que había unha zona que era terreno case de medio semipúblico, despois parece ser que parte da caseta do mirador toca algo nunha finca privada, o casete ese que di vostede que é un feísmo na zona, xo sei que é un feísmo na zona, pero está nunha finca privada que non fixeron foron os cazadores. Creo que todos sabemos que foron os cazadores que fixeron ese e tal. Entonces, é unha ruta con moitas dúdas. Quizá o que temos que facer, aí sí coincido con vostede, non que na que aquí non pide, pero é, de momento, retirala do listado das rutas que temos de senderismo no Pino e retomar esa ruta e replanteala e marcala por outra zona. Eso é todo o que eu podo dicir con esa ruta, é unha dos temas que está, quizá que estea polo semi-medio abandono, pero pasa, as dúdas que ten esa ruta son esas, non son outras. Ben ver que as outras que temos por aí, pois témolas conservadas, limpiámolas, coidámolas, pero claro, aí nos podemos meter a limpiar, porque metes a limpiar, a mí está limpiando na finca dun particular, en vez de estar limpiando nun terreno de dominio público. Entón, un pouco, pois, é iso, non é outras circunstancias de que teñamos un pouco deixada así de man esa ruta. O que fala de homologar, sí, intentou as outras homologalas tamén, pero os requisitos que piden para homologar a ruta non poden casi tocar nada en asfalto, bueno, é complicado o de homologar as rutas, neste caso de senderismo a través da Federación Española, neste caso, de montañismo. Piden uns requisitos que moitas das nosas non teñen fácil cumplir porque algunhas das rutas tocan algo en terreno, en carretera. Tocan, ou a cruzan, ou van ao mellor 50 metros por unha carretera, ou se na carretera pois é unha pista, pero a pista está pavimentada. Entón, esos requisitos non son uns poucos que poñen un pouco de obstáculos para homologalas. Pero, bueno, o de homologalas é interesante, pero tampouco máis interesante, pero este sí que temos que retomar e replantear o tema desta ruta e quizás mirar de retomala e remarcala de novo para que nadie nos poida impedir pois tal. Daquela, axudaron os veciños a marcala, por aquí podes ir que é camiño público, por aquí camiño público, pero resulta que esos camiños que parecen moitas veces públicos son camiños servimos de paso que poden ir os das fincas que dean esa zona, pero non poda pasar un que non teña, neste caso, propiedade da zona. Non pode andar un para baixo por riba polo camiño sin problema nenhum, sempre que non sea propietario de alguma propiedade na zona esa onde dá acceso ese tal. É unha desas problemáticas, pois é o que salindo aí da rúa, se nos fijamos que entramos nunha zona da Carballeira que é xa do Picón, hasta chegar ao Picón, ese terreno todo, ese camiño parece que é totalmente todo privado. Entón, é un pouco o que lle podo contar con toda esta ruta, e xe digo, o sistema que estea medio abandonado, pois que é certo, pero os motivos son estes, que non son outros. Non sei se ten algo máis que añadir. Entón, o que piden a moción
non lle podemos aprobar polo tema este, porque ao final eu digolle que, como se quer retirar, o que imos facer é iso, retomar o tema, deseñar totalmente a ruta por outra zona, onde non toquemos en terreno nada, e o daría do mirador, pois teremos que mirar cal realmente é o terreno que está un pouco como terreno común, non? Que non estea en terreno particular. O que pasa é que onde poñemos o mirador era o sitio naquele momento entonces que mellor encaixaba e que mellor visibilidade tiña. Pero parece ser que algo dese mirador colle nunha finca, porque ali as fincas, hai fincas que teñen 2 metros de ancho, que non son fincas que se detecten moi ben e tal. Entón, un pouco é iso. É todo o que lle podo decir e non teño máis nada que contarlle con añadir ao tema este. Bueno, non descoñecíamos este dato. Claro, seguro que descoñecían. Estou seguro como moita xente. Descoñecíamos este dato. Como nós tamén descoñecíamos cando diseñamos a ruta ese, que se fora hoxe, pois igual se miraban as cousas máis a fondo, pero entonces, se realmente pois invade propiedade privada, evidentemente non vamos a debatir isto co veciño, non? Que cada un defende o seu. Claro. Entonces, bueno, vamos a retirar a moción, eso sí, mirar de replanteala. Hai que replanteala. Ao mellor, pois, hai que ir meterse máis á zona da Estrar, ao mellor, en vez de ir polo Picón, pois... Unha pregunta con respecto a iso. Os muiños que son privados ou son... Son privados tamén, non? Son privados. Son casi todos, Eu creo que o 99% que hai no Concello daqui do Pino son todos dos veciños. Eu non sei nos outros lados, pero aquí son todos, Incluso... Aí son privados. Non, son todos privados. Incluso queres falar con algúns, eu sei cando arreglamos aquel da Ponta Pedra, para conseguir os permisos, un tiña un día, outro tiña 2 días, outro tiña medio día, ao final eso, eles chamanlle por pezas, ou non é unha propiedade como fora casi por días ou por horas de horas de muiño, non sei modo. Vale, pois entonces... Retira o tema, non? Retira. Sí, retiramos, a ver, así que agradecemos que se replantee, que se de novo unha volta para, bueno, porque o miradoiro pois ten o seu interés. Non, a zona é bonita, pero pasa o que pasa. A zona é bonita. Ben, pois pasamos a número 9, que tamén é outra moción de... Hoxe case hai máis mocións que case hai asuntos do outro tipo. A ver, pasamos ao número 9, tamén é do Grupo Socialista. Sí, vamos a ver. No mes de novembro do ano 2018, o Grupo Municipal Socialista do Pino registraba as súas propostas para o Plan de Obras de Servicio da Deputación da Coruña, o POS 2019. Entre esas propostas figuraba, debido ao pésimo lamentable estado do firme, a reparación da estrada... Perdón que interrompe, se quer entre xa no tema final, que xa sei, é sobre a carretera de Bama, non? É sobre a carretera de Bama, sí. O que vamos a ver, este ano, usted meteu no ano pasado, meteu no plan complementario, sabemos o que pasou co plan complementario este ano. Este ano parece que vai a ver, pero bueno, vou adelantar xa. Para forrar neste caso. Igual que agradecemos, porque non que non nunca agradecíamos, sí que agradecemos a actuación urxente que se fixo na salida. Na de San Miguel. Na de San Miguel hai unha semana, pois pedimos máis ou menos o mesmo. Ibas a facer o mesmo nesta. A ver, se estábamos ca moción esta de número 8, que era sobre o tema do arranxo da carretera de Bama. Eu estaba comentando que ímoslle facer un bacheo, pois igual que se fixa outra, porque, bueno, parece ser que este ano os plans complementarios van a salir, pero claro, sabemos todo, como ya hasta o mes de junio ou julio, o agosto nos dan, entre que a resolución da Diputación chega e se licita unha cousa ou outra, pois ao mellor non está. Entonces, bueno, por facerlle un bacheo, polo menos a zona máis urxente, para que, incluso ímos facer por vía de urxencia, para que tire polo menos estes 3 ou 4 meses para, igual que fixemos neste caso, na de salida da autovía hacia San Miguel. Vale, moi ben. Para cando está previsto para xa, non? Sí, o bacheo, se o podemos facer a mediados deste mes, non esperamos a final deste mes que entra mañá. Vale, moi ben. Pois entonces... Pero, entendemos, é un bacheo de un bacheo, bueno, que nadie é unha actuación toda completa. É unha actuación urxente para... É un bacheo que se vai facer sobre todo aos mordientes, que os comercios están son os mordientes, e hai algún bache tamén polo medio, entón temos que facer un... Bueno, pero é suficiente hasta que se arranxe definitivamente. Evidentemente, perfecto. Bueno, pois entonces, se se vai a facer eso, pois retiramos a moción. Retiramos a moción. Queda agora unha que presenta neste caso o noso grupo, que ten Eva aí para dar lectura, é sobre o tema neste caso da AP9,
E que dé a lectura Eva a ela. A ver, oídesme. Bueno, así, entrecortado, pero a ver. Se É non o que tes problemas, hai, é o que hai. a ver, vexo que tes aí problemas, debes ter mala cobertura tamén. Bueno, dou lectura eu igual, tamén Vale. está presente por Inca, mas dou lectura neste caso vos. Que bueno, a moción que traemos aquí, neste caso é sobre para pedir a aplicación inmediata da bonificación sobre na AP9. Sabemos todos que na autoestrada AP9 é un sector básico e vital que neste caso dinamiza a economía social tanto desde cruza neste caso pois toda a comunidade autónoma, e así é un eixe vertebrador que percorre a xeografía galega de norte a sur e na súa franxa atlántica na que se concentra alrededor do 60% da poboación e que conecta 5 das grandes cidades galegas, Ferrol, A Coruña, Santiago, Pontevedra e Vigo. Neste caso, bueno, pois o Goberno de España anunciou a finais do ano pasado, coincidindo coa presentación do Orzamento Xeral do Estado, unha serie de actuacións sobre as peaxes que non están a aplicar nestas autoestradas, como a bonificación das tarifas e a invalidade das subas extraordinarias anuais. Sabemos que, efectivamente, non hai moito atrás, o ministro de Fomento dixo que, bueno, iba a haber uns descontos, sobre todo en un dos peaxes de retorno, pero de momento ainda non está a ter. Bueno, un pouco, é dicir, vou entrar xa na discusión final para non ter que ler todo. O que se pide, neste caso, o que se pide tanto desde este goberno e desde o Concello do Pino como desde a Xunta, xunta con todo isto o Goberno de España os chamamentos da Xunta e convocar a Comisión Conxunta sobre a AP9 para abordar a bonificación e para avanzar na negociación sobre as transferencias a Galicia da autoridade da autoestrada. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular insta ao Goberno de España ao establecemento inmediato dun sistema de bonificación de peaxes na AP9 que rebaixe o custo da autoestrada e do seu impacto no espectro das familias e na competitividade das nosas empresas e do noso territorio. E deixar sen efecto as novas subas extraordinarias previstas para financiar as obras de ampliación da autoestrada, neste caso foi o tema de Rande e máis da Cidade da Cultura, e convocar a Comisión Conxunta da AP9 para abordar coa Xunta o modelo de bonificación e para avanzar na transferencia a Galicia da titular da autoestrada con todos os recursos necesarios para acometer as obras pendentes e para a súa axeitada xestión. Bueno, é un pouco o que se pide por parte tal, non é nada novo para nadie, que creo que estamos todos enterados deste tema. Eu creo que, bueno, en outras provincias, en outras partes de España, neste caso, pois suprimirnos esas peaxes, e neste lado, neste caso, pois en Galicia non se suprimiron e agora houve unha rebaixa que de momento ainda non están a percibir nadie dos usuarios da autoestrada nos seus bolsillos. Entón, bueno, pois, a parte disso tamén xunte a comisión esa entre Xunta e Goberno da comisión que teñen sobre a autoestrada para, pois, se a poden trasladar neste caso a Xunta que lle trasladen e buscar un tema inmediato, xa non de fazer a bonificación no viaxe de retorno, senón pode fazer a bonificación nos dous viaxes ou que desapareza case a súa totalidade a peaxe. Entón, é un pouco que ven a decir esta moción. Non sei se todos están de acordo, se non están de acordo en apoiar esta moción. Unha cousiña, che vou dicir. Vou dar as gracias porque o noso grupo xa leva anos luchando por eso. É o que me extraña que lle acordara agora ao grupo do Partido Popular mandar esta moción, porque xa hai anos que a puderon ter mandado, porque gobernaban tanto nun lado como no outro. Bueno, acordoulle agora a última hora. Non vamos a entrar neso, porque eu acórdome, ti non, que eu non estaba xa metido en política, eu acórdome cando o Bloque decía que o da autopista era unha puñalada trapeira pola espalda a todos os galegos, que non querían, e houve movimentos moi fuertes que non querían a autoestrada. Entón, en algún momento disparábamos en contra da autoestrada e agora queremos ser os outros defensores da autoestrada AP9, neste caso do Bloque. Eso teñeno moi fácil para que fagan presión en Madrid, que poden tamén fazer presión en Madrid, igual que fan os demais, pero non vamos agora a entrar en temas do pasado, porque eu a palabra correcta era coitalada trepeira a Galicia polas costas. Esa era cando se fixo esta infraestructura da autopista de Coruña a Vigo. Esa era o que decía daquela no Bloque, que seguro que ti xa non te lembras, que daquela seguro que pasaba moito do Bloque máis da política. Sí. Pero bueno, supoño que isto ven de arriba tamén, entonces cada un ten que presentar o... Bueno, nós presentámola, eu non sei se está todo o mundo de acordo, está de acordo. Vamos a ver, eu con respecto a esta moción, vamos a ver, eu reconozco que é unha moción de partido, está presentado o Partido Popular en todos os sitios, pero mire, eu pediría que deixen de marear a perdiz co tema da AP9, porque é o que ben decía José Luís,
A P9, acórdase ahora o Partido Popular de Galicia, acórdase ahora dela cando gracias a esta legislatura se empezou a botar man pola presión do BNG, hai que reconocelo, nas negociacións para negociar unhas bonificacións. É a primeira vez que nos orzamentos xerais do Estado ven unha partida para bonificacións. Que pasa? Hai que negociar as bonificacións. O ministro Ábalos está negociando ca concesionaria, porque a concesionaria ten un contrato en vigor hasta o ano 2048 que lle dou o señor Aznar. Doulle o señor Aznar. Entón non se pode do día para mañán aprobar unha bonificación. E de feito, non sei a que ven esta moción, cando outro día o señor Feijóo se reuniu co ministro e dixo que sí, que bueno, que ele estaba moito de acordo pola liña onde iban ir as bonificacións. Se fala de que, bueno, pois bonificar se faz no mismo día un viaxe a Coruña ou a Vigo, pois o viaxe de volta a bonificalo. No principio falábase de solo bonificación para os usuarios a diario, non aqueles usuarios esporádicos non, agora xa se fala pois para todos os usuarios, non? E sempre cando a volta se leva a cabo nas 24 horas seguintes. Pero entonces seguimos mareando. A ver, vai haber bonificación, sí, e non é só negociar as bonificacións para este ano, hai que é para os outros anos, non é unha cuestión fácil. É que estemos todos os días co tema da AP9, vamos a ver, eu non sei por que lle ven agora esta prisa ao Partido Popular, porque hasta agora, como ben dicía José Luis, non lle acordou. A ver, estamos traballando, que vai haber bonificación, sí, se está traballando por parte do Estado, porque se está así, se fala que no primeiro semestre do ano se van estar definidas as bonificacións e entrarán en vigor. Bueno, despois, no segundo semestre do ano, se vemos que non van a cabo, pois presentaremos a moción, ou incluso nos apoyaremos esa moción, pero non nos poden decir a nos que vayamos a apoyar esta moción cando na historia, en toda a historia, con esta AP9, non sei por que non bonifica a Xunta as súas, porque as da Xunta, as da competencia da Xunta, son unhas das máis caras tampouco. Xunta só incide ahora mesmo na AP9. Na AP9 cando é, volvo a insistir, a primeira vez que a AP9 se fala de bonificación na AP9. É a primeira vez, porque hasta agora nunca se falou. Sí, pero, a ver, fálase, é claro que se fala, pero como todo que fala este goberno, que todo queda en palabrería. Ao final, se todo que se fala, pero non chega aos usuarios, podemos falar. E temos moita memoria para vos cousas, pero temos frágil para outros. Cando fala vostede do tema da Aznar, eu non sei se recorda quen era o ministro de Fomento cando se fixeron as obras Terrande e Málaga da Cultura. E cargaronlle esas obras todas aos usuarios que andamos pola autopista todos os días. Cargaronlle esas obras aí. Cando en outros lados esas obras foron asumidas directamente polo Ministerio de Fomento. Pero aquí, no norte, no córner de España, cargaronlle neste caso aos que andamos pola autopista. Van cargadas nos peaxes cada día que pagas cando pasas ali pola taquilla do Pois para cando presidía o goberno Emilio Pérez Touriño se reclamaba, e o Partido Popular estaba en contra, se reclamaba que a competencia pasara para a Xunta e se estaba en contra. De feito, agora están as tres forzas políticas de acordo, foron fai poucos meses ao Congreso dos Deputados. A ver, porque a xestión é complicada, porque hai un contrato en vigor, usted sabe ben claro, non se pode prevaricar un día para outro, porque senón a administración vai ter que indemnizar a adxudicataria. Que están comprometidas ou están aprobadas nos orzamentos, hai unha partida orzamentaria para bonificación, sí, que se pode, que a min que me trouxera usted esta moción, dicindo, oye, as bonificacións que están contempladas non nos gustan, vale, pois se pode discutir. Pero as bonificacións que están contempladas, na última reunión que fixo o presidente da Xunta co Ministerio coincidían bastantemente, saleu nos medios, que estaban bastante, foi un encontro bastante productivo e coincidían. Agora estáse negociando co concesionario. Deixemos pasar o tempo. Non se fai a cousa dun día para outro. Voulle dicir unha cousa. Eu son bastante usuario da autopista e, ao final, estou pagando ir Santiago, Coruña, Santiago, casi 13 euros cada día. Entende? Eso son os beneficios que está facendo. Non só paga usted, pagámoslo todos. Por eso. A bonificación, de momento, non está chegando. En cambio, axilizáronse agora para darlle 58 millóns a unha empresa de vuelos que todos sabemos, o Ministerio. Ese axilizou rápido, pero para referir o tema, aquí axilizar a bonificación neste tema non dá, non apura. A ver, temos axilidade... Non é un acordo entre dúas partes. É un acordo entre dúas partes. Non me vou estender máis. Nós sometemos a votación, se queren apoiar, apoyen, se queren apoiar, pois, alá a súa conciencia,
non vou No, estender a máis miña porque conciencia- este tema está máis que falado e é conocido por todo o galegos. Exactamente. E deixemos de Entonces, marear a perder cape no Pois ve. por eso, non mareamos nada. Entonces, non vamos marear aquí tampouco, son igual non desperta, igual se queda dormido. Sometemos a la votación, votos a favor desta moción. Vota a favor o Partido Popular malo Bloque, votos en contra o Grupo Socialista e non hai nenhuma abstención. Perfecto. Bueno, pasamos agora ao tema de preguntas. Eu aquí as que coñezo solamente, pois, neste caso, son por parte do Grupo Socialista. Así que ten a palabra, Óscar. Bueno, vamos a ver. A primeira pregunta. O pasado 13 de marzo solicitaba por registro eu mesmo, solicitaba ao alcalde unha visita ca dirección facultativa da obra, a obra Renovación de Alumeado Público nas avenidas de Santiago Lugo, visita co xeito de aclararme a min unhas dúbidas en relación a mesma. A día de hoxe tal solicitude segue a ser ignorada. Ante estes feitos, o que lle pregunte, ten pensado facilitarme a reunión ca dirección facultativa da obra para que o in situ poida aclarar as dúbidas que teña e que eu lle formule, ou no caso de que este ignorando a petición, pois que nos conte por que se ignora esta petición, porque é desde o 13 de marzo. Bueno, mire, cando vin aquí o escrito, que me mandou a min, antes de mandar a min, se creo que mandou correos neste caso a ingeniería que leva o tema, a verdade que iba a contestar, pero mandoume un escrito tan cariñoso como todos que mandan vostede, que dixe, pois mira, aquí dous non discutes, un non quere, eu non vou discutir. Se vostede manda un escrito dicindo, quero interesarme por este asunto na obra, isto, eu tería facultativa, e ben lle contesta por escrito as súas dudas, ou incluso o pode visitar aquí na obra. Pero que vostede, iso sempre, bueno, a mí xa non me colle de extraño, que ben sei como actúa vostede en política, como fan vostede os escritos, atacar por tierra, mar e aire. Pero bueno, eu xa teño corazada que por moito que bombardei, non lle vai ser fácil ao mellor que me entren os tiros. Pero, entonces, eu falei que a dirección facultativa. Cando vi este escrito, dixo, pero que problema hai aquí na obra? Dixo, pero non sei, dixo, mire, a ver, é verdade o que me contei. Ele ten obras en 7 ou 8 concellos, ou en 10 concellos. Ten nunha 2, noutra 3, noutra 1, tal. Se ten que ir con tamán, con facer pasillos con todos os concellos das corporacións, este home o único que fai andar dando pasillos polas obras. Entón, dime, que che diga realmente os problemas que ele encontra nesa obra, que che diga por escrito, eu se pode contestar por escrito, se contesta por escrito, e se algunha dúda non queda aclarada a través da vía escrita, pois vou in situ a obra. Entende? Entón, vostede planteame a min, igual que fixes escrito, se me podía decir, pois mire, teño esta dúda, eu paso ao director de obra, e o director de obra informe, porque eu é realmente quen sabe como está a obra, a nivel de execución e a nivel de proxecto, é todo. Mire, pois vamos a ver, parece que non responden... Neste caso, é o responsable da obra, pero que vostede... Parece que non responden... Espera, un segundo. Vostede no escrito, porque nos teñen escoitando, ben, hasta me chegou a decir que eu estaba prohibindo a dirección facultativa de obra. Vouche explicar agora, siga. Non, vouche explicar que non pasa nada. Non, porque vamos a ver, eu puxeme en contacto coa dirección técnica da obra, claro que sí, me dixeron, de feito, o jefe da empresa me dixo que viña amablemente, dixo, mire, pero quen ten que autorizalo é o alcalde, e non o autoriza. Eu poñolle no escrito, non poña trabas. Entonces, non poña trabas. Contañe unha película a usted e contan outra película. E a usted conta, bueno, pois entonces contarán, pero entonces eu non lle faltei a usted o respeto nin o escrito, solamente lle poño prohibía, que non sei que. No, que lle prohibía, no, que non poñera vostede trabas. É unha pena que non teña aquí o escrito por aquí a mano. No. Pois non ben claro, eu que quero saber. Mire, non lle poño trabas a ninguna. Vostede cando quixo ver unha obra, a ver, cando quixo ver unha obra, efectivamente, había obras que había que vir en sitio, cando foi o tema da carretera de Budiño, creo que fomos os 4 sin problema. Claro, e desta vez solicito mismo. Este home cobra pola dirección técnica desta obra. Pero que pasa, que vostede entonces, vostede quere facer o pasillo polas aceras para facer as fotos e aí vender vostede as fotos. Pero que fotos? Pero díxalle por escrito. Quen fala de fotos? No, pero vamos a ver, eu quero aclarar unhas dúbidas, calquer membro da corporación, se ten unhas dúbidas con relación a unha obra, se debe, a ver, se a dirección técnica, a dirección facultativa da obra, a levar a un técnico municipal, que sería o lógico, pois, se o técnico municipal, neste caso, está externalizado, pois, nós temos dereito, oye, se quere vir usted, pois veña usted, que eu non teño ningún problema, eu quero plantear unhas dúbidas en relación
que me aclaren as dúbidas, que eu non sei... Pero logo esas dúdas que vostede ten na obra non se poden plantexar por escrito. Non as podo plantear, porque, mire, como vostede ben decía, e sempre di, vostede non é técnico, eu tampouco son técnico. Claro. Entón, eu esas dúdas quero llas plantear a un técnico in situ, e que me aclare, porque por escrito non me vai aclarar. Entón, eu que quero que me aclarar unhas dúbidas, ni máis ni menos. Eu voulle trasladar que as dúdas que vostedes ten, que deben ser ben difíciles para non poder trasladar por escrito, pero o mellor que dice vostede, ao non ser técnicos, non nos expresamos ben. Entón, ao mellor por escrito non nos entende. Voulle dicir que non lles podo trasladar por escrito, que ten que vir un día a obra para tal. E avisareino o día que veña a obra. Non sei se lleva a cousa así. Agradezco yo e que me avise porque quero... Non hai problema. Pasamos a outra pregunta. A outra pregunta, bueno, vamos sobre o tema do falso xel hidroalcohólico. Falso xel. Sí, un falso xel hidroalcohólico. Sí, vamos a ver. Reparteuse un falso xel hidroalcohólico. Eu entendo que ao principio da pandemia moitos entes, pero síguese repartindo. Onte salía precisamente na Voz de Galicia que se fixeron varias inspeccións e a maioría sanidade da Xunta fixo varias inspeccións en locais de hostelería e a infracción máis común é atoparse con xel que non cumple as características que ten de viricida, que non está homologado pola Axencia Española de Medicamentos e Produtos Sanitarios. Así mesmo, ten que estar etiquetado, porque senón atopámonos, como é o caso do Concello do Pino. Eu non digo que o fixera de mala intención, nin moito menos, pero é un produto cosmético, e así o pon na etiqueta. E nós tamén lle pedimos por escrito que, na medida do posible, este é coñecedor, que teñen pensado facer ante isto, se van a repoñer o xelo ou se vai a seguir utilizando, e ademais estáse dando, en certa maneira, unha falsa sensación de seguridade, porque o produto cosmético non é un axente de eficacia viricida comprobada e nin homologada. Entón, se está incumplindo, en certa maneira, a normativa. E podemos tamén, ao mesmo tempo, que o negocio de hostelería que teña este xel, que pense que cando lle chega a inspección, e a inspección lle diga, non, mire, retire este xel porque non ten etiqueta e non está homologado. Temos que ser moi... Mira, a verdade é que a primeira comunicación que tuve deste tema foi cando vostede, non sei se meteu aquí un escrito, se saleu algo na prensa, non me recordo agora, non sei. A verdade é que aquí nadie nos comunicou nada, por parte da autoridade sanitaria, nada nos comunicou nada. Foi unha sorpresa para mí. Bueno, entonces, empecé a indagar un pouco no tema, a ver que pasaba co tema este xel. A ver se denunciaran a alguén, a na hostelería, se denunciaran tal. Bueno, incluso me puxen en contacto a través do teléfono, neste caso, coas autoridades sanitarias, e neste caso, cos inspectores que andaban a dixo, mira, nós, o xel non é que non vaya, non é ni un produto nocivo. Non é un xel que ao mellor desinfecte ao 100% ou tal, pero nós non estamos denunciando a ninguén, nin lle estamos mandando a ninguén que retiren estes xeles. O que estamos dicindo, cando terminen estes xeles, ben que os compraran eles, ou veños a pagar, neste caso, o Concello alguén, que compren uns xeles que aparezan dentro do rexistro da Axencia Española de Medicamentos. Pero non teñen por retirar ese xel. Así o están facendo, cando terminen a garrafa que se lle dou, algúns xa terminaron, se tuveron que comprar máis, outros xa teñen que comprar outro xel. Pero eu, se quere, cando terminemos o pleno, imos vostede máis eu aos supermercados, que haxa por aquí, e digolle que hai un montón de xeles á venta que non aparecen na Axencia Española de Medicamentos. E incluso algunha farmacia, non aparecen, usted mete ese nombre dese xel e non aparece esa referencia nada. Porque o número de registro, incluso algúns que traen número de registro, mete este número de registro na base de datos da Axencia Española de Medicamentos e tampouco figuran eses xeles. Que pasou con este tema da Axencia do Medicamento? Eu non sei se son mellores ou son peores, porque primeiro nin son químico, nin son sanitario. Pero segundo, que pasa? Que os xeles que costaba o litro a 6, 7 euros, agora, os que aparecen nesta relación, sabe que pasou o litro? A 10 e 11 euros o litro. Doblaron o precio. E ao mellor non sei se é o mesmo xel, se é outro xel. Agora sí, estes doblaron o precio. De feito, así me dicía outro en min algún hostelero. Estes que teñen que vir neste registro, costa unha garrafa de 5 litros, costame 54 euros. 54 euros, é dicir, algo máis de 10 euros cada litro. Pero siga habendo xeles á venta, digo, xa na farmacia, porque a partir desto, empecé a andar un pouco pendiente do tema dos botes dos xeles e por aí, e colles un número de referencia, e non aparece na Axencia este medicamento. Entón, cando compras un, antes de aceptar o proveedor, tens que meter o número, a ver se aparece na Axencia. Pero non quero decir que
o xel que reparteu o Concello, igual que reparteu a Xunta e reparteu incluso a Diputación e outras administracións, ao principio, cando se foi, cando empezou isto todo, primeiro, ninguén dixo desto, porque veñen agora, despois dun ano, a mirarse os xeles aparecen registrados ou aparecen registrados, pero non estamos reparteuse nin un falso xel, nin un xel nocivo, mellor non ten eficacia non 100% como tería outro xel, non sei se ten máis alcohol, se menos alcohol, non sei o que ten, pero eu que sei que non é un xel nin nocivo, nin é un falso xel. E se digo, neste caso, os hosteleros e todos os negocios que se aportou, se foran hosteleros ou de calquera tipo de negocio que estuveran no Concello do Pino, sabe que solamente anduveron cos dos hosteleros, cos demais non foron a nada. Saben, cando terminen ese xel, pois teñen que comprar un xel, pero antes de compralo, e vexen o número de registro que traen na etiqueta, teñen que metelo a base de datos, a ver se aparece na Axencia Española do Medicamento. Se non lle vai valer tampouco. Pero vamos a ver, eu que lle pregunto é se o Concello do Pino nas instalacións que ten vai a cambiar o xel. Sí, nós agora, efectivamente, estáse terminando todo, e conforme que se termina todo, imos fazer este caso de sanidade. O próximo xel que compremos, que nos costará o doble, bueno, pois costa o doble que coste, e imos buscar un xel que estea na relación desa da Axencia Española do Medicamento. Entende? Pero por sanidade non me dixo retirar ese xalero de aí que está, é un inval. Bueno, sanidade está facendo os requerimentos pero non está denunciando o requerimento que lle fai a ver, non está denunciando, pero está lle dicindo este xel non pode ter usted. O que acabo de explicar eu foi o que explicou a min o sanitario. Dixo, o que lle decimos é cando terminen esos geles, que compren geles que aparezan neste tema da Axencia Española do Medicamento. E nós imos facer igual. Cando tal, é dicir, pero que senón, visto tal como plantea vostede, parece que temos agua no tema dos dispensores de gel. Non temos agua, non temos agua. Como planteo, non, eu digo que non é un falso xel hidroalcohólico, porque non se pode denominar un xel hidroalcohólico a un produto cosmético. É o que di a Axencia Española do Medicamento. Eu non digo nada, eu non invento nada, é o que di a Axencia Española do Medicamento, ni máis ni menos. Pero mire, ao mellor xa o fixo, pero se non faga a prova de cantos xeles hai por aí a venta que traen un registro sanitario, meto na aplicación a ver se lle aparece nesa xente. Ao mellor xa fixo este a prueba, se non faga. A ver cantos son os que aparecen. É verdade que este queremos eu que merco nos establecementos aparece todo. Tanto que merco non é para decir aquí, pero de Mercadona como de Eroski, habrá que andar a aplicación. A miña empresa tamén andará mirando o que está comprando aparece e na que traen os registros a ver se ven a relación dos geles ou non. Eu non sei, eu afirmar o que diga usted que se están vendendo os xeles sin estar homologados nas farmacias me parece... Non homologados, que non veñen na xencia. Non veñen na xencia do medicamento. A mí me parece increíble. Pois, e mire no supermercado. Me parece moi raro. Pois mire. No supermercado de Arca o que se vende, porque o comprobei, está todo homologado. Tanto que vende o Eroski... Estou dicindo nos supermercados, non dixen nos de Arca, estou dicindo nos supermercados. Vostede colla un día que teña tempo, colla o teléfono, e se hai 20 xeles á venta, por número de registro, empeza a meter eses números de registro na aplicación da axencia a ver canto non aparece. Non aparecen todos. En cambio, teñen un número de registro, entende? Por que? Bueno, non sei. Pero, nada, se... o asunto pero que sepa eso, a reposición que se faga que se cambie. No, a ver, vámoslo a facer porque isto para nós tamén foi novo agora, foi novo, pero nós nadie nos comunicou nada, ven os dispensadores por aí, as fontes postas igual que usted non tería conocemento, pero nós nos puxo en contacto algún hostelero que nos dixo que, oye, acaban de ter unha inspección e o este que reparte o Concello non está homologado. Pero a que lle dixo nin que iban a denunciar nin que retirar automáticamente. Non, solamente lle dixo que tan pronto fora posible que o retirara. Conforme termine... Para non dar unha falsa seguridade ao cliente. Moi ben. Bueno, pasamos á pregunta. A seguinte pregunta. Bueno, aprobaramos unha bonificación do IBI que solicitábamos nós polo tema, son unhas bonificacións, sobre todo para as explotacións agrogandeiras e forestais, hai algunha máis, pero sobre todo para estas. Son de carácter rogado, entonces, claro, os interesados van ter que facer as solicitudes cando se vai a informar a veciñanza de que está aberto o plazo para facer as solicitudes. A ver, isto, a verdade que non sei se puxo na página web ou non, pero creo que sí que saleu que isto saleu publicado xa no BOP, no boletín saleu publicado.
xa A fai. ver, salió publicada a modificación, pero bueno, Sí, son sí, de carácter rogado, entonces ahora temos que informar a veciñanza, oye, está aberto o plazo para todos aqueles Sí, que se bueno, queiran pois, acoller a esta bonificación do IBI. Eu quero, a ver, porque vamos a ver, vai vir o recibo, entonces para informar, porque isto ten que, primeiro terá non sei se hai que non sei comprobar. se comunicou a través da páxina, máis en caso de outras redes sociales, pero se non, bueno, pois a verdade hai que facelo, que sei que o trámite que quedara pendiente que era publicalo no Opsaleu, e agora efectivamente hai que poñelo en marcha. Bueno, vale, moi ben, pois a seguinte, polo tema, porque non se nos atenden as solicitudes da colocación de puntos de luz, porque a ver, no anterior pleno falábamos da Rúa da Casilla, falábamos dunha farola que se comprometeu a colocar alá no lugar de Fixó, que era necesaria, non se colocou. Na Rúa da Casilla ustedes me dixeron que había iluminación. Mire, eu fui por ali, fui a preocupar se había iluminación. Ali non hai iluminación. Ali dixeron vostedes que desde cando se fixera aquela acera e se puñeron novos puntos de luz, mira, ali quedou un poste na esquina que bueno, xa quedaría con idea de que puñera ali un punto. E despois hasta o seguinte poste hai por menos 30 ou 40 metros. Aquel cruce sigue sendo o... A ver, non é no cruzo, non é na Rúa da Casilla, eu creo que é no cruzo. Non é no cruce, aquel poste fuerte que hai ali, que quedou, non é do lado onde está o transformador, é do lado do marxen, digamos, agora imos pola rúa, se entramos aquí, imos hacia Bama, digamos, bueno, hacia Bama non imos por aí, pero bueno. En Fontela, na curva de Fontela, non? Sí, ali na curva, onde ven da rúa da igrexa, ali naquel cruza, e ali o seguinte poste que destas farolas novas está a 30 ou a 40 metros, e aquí el cruce bastante, é unha zona, eu fui por ali, e cando me dixeron ustedes... A ver, pero non, entonces, a ver, non. Que entonces no último pleno ou vostedes explicou mal ou eu entendín mal, non sei, non pode chegar a culpa nin ao que me comentaba, nin ao que comentei. Estamos falando entonces no cruce onde termina a senda que ven desde a iglesia, a carretera de Bama que falamos que hai que baixar, falamos en ese cruce, miren. No, nese cruce tamén fan falta. No, pero falamos en ese cruce, porque eu entendín que era aquí de Fontela, onde están os chalés, estes chalés todos que están aquí na Rúa de Fontela, que era unha casa que está lá ao final, que efectivamente xe falar co propietario, entendí que era esa luz, logo cal se refería a vostede. No, a ver, eu na Rúa Fontela non, a rúa que hai antes, agora non sabemos como é a rúa que dá Pero a ver, vámonos deixar o número de rúa, a carretera que vai a Bama. Non é na estrada que vai a Bama, é na estrada que vai á igrexa, pero seguimos hasta a Rúa da Casilla, naquel cruce, que hai ali unha casa amarilla que ahora mismo me parece que non vive nadie. Naquel cruce dali, ali hai un poste, cando se fixo aceras, bueno, unha acera... É no final da Rúa Nova. No final da Rúa Nova. No final da Rúa Nova, sí. O cruce da Rúa Casilla, ali, na Rúa Nova, ao lado do transformador, xa sei. Ao lado do transformador non, no outro margen, onde está unha casa, un chalé que está cerrado sempre. Ese cruce, hai bastante, hai falta de luz nese cruce. Pero é no final da Rúa Nova. É no final da Rúa Nova. É no final da Rúa Nova, sí. Ali, na maneira posible... Eu, da outra vez, entendín que foi na de Fontela, e fui mirar ali, e falei ali co paisano, e, bueno, pero dixo-me, é que non dixe nada a nadie. Dixo, pois, non sei, aquí pediron aquí un... Pero a mí nadie me dixo nada. Eu vexo ali que aquelo é unha zona que eu ando por aí... Eu entendín que se refería a isto de Fontela. Bueno, pois eso de Rúa Nova... Outra zona, que tamén agora esta carretera que van a mañar agora, que vai a mañar cos Malga, que vai desde a Arca hasta o cementerio, hasta onde está a antigua nave do Concello, bueno, a antigua nave non, a nave do Concello, ali tamén hai uns puntos que tamén sería conveniente colocar puntos de luz, porque ali hai tres ou catro... Hai que mirar que cada punto no que se pon é un recibo que se aumenta no Concello, e se empezamos a mirar, a iluminar todos os cruces, todo por onde fan falta iluminación, entonces a verdade é que temos que poñer 300 farolas máis ou 400, porque é o que me dixo vostede, que tamén pediu aquí a falar aquí dunha de Fixó. Eu pensaba que a do cruce, pero eu pensaba que a do cruce de Fixó, que estaría ali a Juan pendiente con a casa de iluminación e tal. Falamos tanto o concelleiro José como eu, falamos co veciño de Fixó, e dixo, pero aquí hai algún problema? Non pedimos aquí un nada. E ali o único que hai no cruce de Fixó é un contenedor. E o lixo supoño que nos levarán.
Pero vamos a... Non me diga vostede que ali non fai falta un punto de luz. Pero volvemos que, como ese cruce de Fixó, en Budiño hai 20 cruces máis, ou 30. Entón, dirán, por que Fixó sí? Por que Fixó sí e os outros lados non? Entende? Ella puñeron algún ejemplo dun... Bueno, home, que me diga vostedes, pois, o señor Fuente dixo a min que sí que ele o vía necesario, me dixo a min personalmente. Agora cambiou esa idea, entonces. Cambiou esa idea. Ten a palabra José, pero o día que fomos ver ali, que fomos os dous ali a falar con o de Fixó, ali nadie dixo que pidire esa farola. Porque eu pensei que alguno reclamaba esa farola. E dixo, o único que haría un contenedor no cruce. E de noite non vai. Pero, vamos a ver, usted non ve necesidade de poñer ali a farola. Espere. A ver, nós, a verdade é que algún cruce ilumínanse, na que vai non vivenda ni nada, pero sobre todo cando hai unha marquesina de transporte escolar, porque en inverno, os rapaces cando esperan o autobús, moitas veces é a noite. Entón, iluminamos. Pero agora temos que iluminar. Todos os cruces que hai nas estradas todo o concello. Todos os cruces que hai contenedores fan falta 500 farolas máis no concello. 500 farolas máis. Entón, dígame vostede, porque temos que poñer no cruce de Fixó, e por que non poñemos no cruce de Pazos? Non, porque non poñemos no cruce de Pazos, demos unha explicación ali. Hai algunha... Bueno, mira, non vou a... Agora, a min dígame que lle demandou esa luz. Porque, a ver, a nosa, o día que fomos ali, nadie dixo que nadie pide esa luz ali. Pero esa luz, vese que fai falta, non fai falta que a demande ninguén. É un cruce onde tiran todas aquelas tres... Pero por que si aí e non no cruce de Pazos de arriba ou no cruce de Pazos de abaixo? Dígame usted, demos unha explicación que me entenda, que me faga que me convenza. Pero que eu non estou dicindo que non as poña no cruce de Pazos de arriba nem no cruce de Pazos de abaixo. Eu estou dicindo que nós tuvemos... Non lle estou dicindo que non as poña no cruce de Pazos de arriba. Se son necesarias, hai que poñelas. Apague vostedes as que ten, por exemplo, eu cando vou a Touro e vexo as da área recreativa ou as da área ali, as do campo da festa de Cebreiro, toda a noite encendidas, porque as ten encendidas? Apágueas e que teñan un machete para cando fagan falta necesario. Ter as luces encendidas para nas áreas de noite. A mí, volvo a repetir, dígame quen lle pideu a luz de Fixó e dixo, entón, que non facía falta. É que eu non teño que decirlle a vostede que me demanda a min o veciño nin puñer, o veciño... Pois mire, nós o que non podemos poñer a farolas por capricho dos vostedes. Se demandan as cousas dos veciños, por capricho non. Porque capricho meu sería que me apuñera usted nunha instalación privada miña. Non é capricho meu. Non é capricho meu. Ni meu, ni de nadie do meu grupo. No cruce de Porto de Rosso e no cruce de Fixó. No, a ver, en anteriores plenos dixo que sí, que sí. Home, sí, porque eu pensaba, a ver, falo no pleno, moitas veces, falo no pleno, non vai puñer e punto. Todo o que pide o Partido Socialista non se pon. En cambio, se pide puñeros agora, a ver. Igual que ese da Rúa Nova, ímola ir a ver, é seguro que é necesario. Esta de Fixó fomos a ver e non é necesario. Agora, eu non sei se pido algo especial a vostede ou se vostede pasou por un día de noite e dixo, parou co coche e botou unha bolsa de lixo e dixo, mira que e botou na por fora, mira que pouco se ven este contenedor, hai que pedir unha farola. Eu non lle conto de explicación. Vale, a ver, pasamos a outro, a pregunta 5. Sacanlle as ganas de... Vaya por Dios. Bueno, se vai facer a vida dura. Sí, é dura, sí, é moi dura. A verdade é que sí, cando se ve... No capricho, sí, no capricho. Home, é que digamos usted... Que me fale vostede de caprichos, a min, que me fale a min vostede de caprichos. Caprichos son os que aplica usted a hora de gobernar, e discriminación, porque son... Pois agora, se poñemos un cruce de Fixó e temos un Budiño 40 cruces máis, a ver, que día usted a explicación, 39 non, pero aquí sí porque mandei eu. Home, por favor, teñamos o sentido común. Non, usemos o sentido común, non. Eu chamei a vostede a principio deste ano, igual que cando se andaban asfaltando as entradas, asfaltaronse un montón de entradas e ali en Budiño se deixou unha casa sin asfaltar. Eu dixo, non, é que xa non é dese veciño. Como que non é dese veciño? Se deixou unha casa sin asfaltar as entradas. É que esa casa, dixenlle a vostede que esa casa non é de que a vostede reclamaba. Bueno, xe lle explique, a ver, non entremos en outras preguntas que, a ver, non entremos. A preguntas 5, sí, vamos a ver. O pasado 24 de marzo publicábase por parte da Xunta unha serie de axudas de concorrencia competitiva para financiar obras de abastecemento, saneamento e depuración. O que queremos saber é se o Concello Pino vai a solicitar algunha destas axudas e para que obras serían. A ver, estamos estudiando algunha, pero bueno, ao decirlo así parece que son unhas obras moi importantes, pero estas son unhas subvencións que saca, neste caso, a Consellería a través da Agua de Galicia, o importe máximo son de 50.000 euros
son de concorrencia competitiva. É dicir, que metemos no proxecto e os aprobarán, porque sabemos que anda eso moitas veces os que antes chegan, pois son os que entran, os outros quedan. Estamos estudiando, sobre todo, algunha obra de ampliación de algún saneamento que haxa na zona ou así, porque 50.000 euros tampouco dan para tanta cousa, porque, vamos, non é en execución material, que é en contrato. Perdón, é execución material que non é en contrato. Entón, eso que sabemos que en obra quedas en 30 e pouco mil euros. Entón, estamos estudiando, sobre todo, algo de saneamento, porque o abastecimento, pois, témoslo prácticamente ao 100% en todo o concello. Bueno, quer dizer, abre o plazo agora o 24, hai un mes para presentar, e cando se presente, pois, comunicaráselle ou daráselle conta que a obra se mete, pero, ao mellor, o aprobarán ou non aprobarán, non? Que dicíamos antes. Non é como a cando sal, pois, outro tipo de plans que sabes que son aquele diñeiro sí ou sí, pero estes cando é por concorrencia competitiva, pois, unha veces chegas e outra vez non das chegado. Entonces, bueno, pois comunicarase no seu momento cando estemos o proxecto, neste caso, redactado. Estánse mirando algunhas opcións, porque, xa digo, teñen que ser obras pequenas, porque o que non podemos meter nunha obra grande é que quedemos despois na mitad do camiño na execución da obra. Alguna cousa máis? Teño uns rogos, a ver, na rúa Forcarei, na praza, hai varias farolas que non se iluminan, que están fundidas. A ver, eso, sí, vamos a ver, non é que non se iluminen, vamos a ver, eso, tamén aquí nos mandaron un administrador de aí dicindo o mínimo. A ver, esas farolas, quito, non é que non se teñan ningún problema. Cando foi o tema, eu non recordo se era un ano e pico, 2 anos, cando incluso se falara que había concellos que apagaban a mitad do alumbrado, apagaban tal, eso que se foi, quitouse unha de cada poste que ten 2 farolas, apagouse unha. Pero, a ver, eu creo que de noite, home, se dixeu esta xente, se temos conectar algunha, conectas, ao mellor o que hai que facer aí, nun próximo plan que haxa, é cambiar esas farolas a tipo LED, que dan máis luz e en caso consumen menos. Pero, a ver, luz, vervese. Agora, que se temos máis luminosidade que é importante, sí, pero vervese. Pero, bueno, non é que estea nada nin averiado, nin nada. Esa farola desconectáronse de ver por menos 3 ou 4 anos, que cando fora aquilo que decían apagar o alumbrado público de todo España. Entende? Entonces, pero, bueno, non é outro problema, non é outro problema. Eu xe yo comuniquei neste caso a un dos administradores que falou comigo e dixeño que pasaba, que ele pensou que estaban averiadas e que non se fixera, neste caso, a reparación da avería. Dixo, non, pasa isto. As farolas desconectáronse fai 3 ou 4 anos en cada poste, desconectouse hasta creo que teñen 2 globos deste balón e desconectouse, parece, o da baixo. O que máis baixo quedaba menos luz. Vale, vamos a ver, outro rogo. O Fomento vende cambiar as señales na Nacional 547 a altura da Salceda para zonas para o cruce de Boavista. Sí. Pero se seguimos a carretera, Imos a Dobre. Concello do Pino, sí, imos a todo. Non señalizou, sería bo que se señalizara. Xa pedimos nós, a ver se nos chegan agora nesta semana non, porque a semana non chegan para outra, para poñer tanto no cruce da salida da autovía, como agora para aí, para dar a entrada, tanto salindo da autovía, que poña Santiago Lugo, como indo para arriba, pois que hacia a carretera esa que vai por Xunta Boavista, tamén que indique a entrada para bueno, a entrada para a autovía xa se puxo. Non sei, puxo no Carreira, sabe? Puxo ao final. Sí, na carretera está posta, sí. A de arriba, a que manda indicación xa para entrar para a autovía, non? No, ou está posta da General? A da General, sí, que xa... A da General foi cambiou o Fomento, que cambiou da Salceda, pero arriba chegouse a poñer outra indicando que se entraba para a izquierda para a autovía. No, arriba non está. Vale, bueno, pois agora unha vez que pase isto están para instalarse esas, porque se vimos nós tamén o tema, porque o Fomento deixo fixo, pero deixo a cousa incompleta. Puxer de abaixo, pero a vez que entres pola vista para arriba, non sabes a onde vas dar. Acabas en Dodro ou acabas en Suso. Sí, vale. Despois, na rúa... Deixa algo para o próximo? Sí, bueno, para o próximo non, é que claro, os plenos son cada 3 meses e hai a xente... Na rúa hai ali unha... Xusto onde estaba aquí el camping, non sei se sigue... Hai ali unha illa de contenedores, ou, bueno, unha illa non é unha illa, pero foi de varios colectores. E a verdade é que dá unha pésima imaxe. Se se poidera facer un vallado de madeira, como se fixo no tema ao longo do camiño, fixo a Xunta, cubrindo de madeira, para, bueno, mellorar un pouco a estética dos mesmos, porque tamén é a entrada dos peregrinos, e sí que nos gustaría que se fixera un tipo de cercado, non? De tipo madeira para evitar a imaxe que se dá, porque
a verdad que cando se pasa por ali a imaxe non é moi agradable. Está o alcalde intentando conectar de novo, que se quedou, se salió da reunión. Dale. A ver, veño aquí para a secretaria porque o meu non sei cosa. Marca wifi para un cambio non entra. Non sei que me estaba dicindo, Óscar, perdona que... Nada, decía que ali na rúa, onde está aquel camping, aquela finca, hai ali unha serie de contenedores. Perdón, repite que estaba os auriculares postos e non me perdona, que repíteme outra vez. Ali na rúa, onde está aquela finca, tipo camping, hai ali en frente. Sí. Unha zona de contenedores, non? Que solicitamos que se poña un cercado, como fixo a Xunta no Camiño de Santiago de Madeira, para ocultalos un pouco. Sí, estaba pendiente, íbamos a facer ca cuadrilla que tiñamos esta que, bueno, que retirou a final de ano, e estamos para facelo agora a ver se o facemos con estes próximos que se van agora a contratar, para facer, incluso, hai que ampliar ali uns tubos na tajea, meter facer un cerrado de madeira, a ver se non lo utiliza patrimonio, que supoño que sí, e se non lo utiliza, pois, meterlle as barras, que non sei, bueno, creo que as barras creo que xa teñen, pero ocultalos un pouco un cerrado de madeira. Ibas a facer cando marcharon, pero ao final non dou tempo máis a fazer máis tempo. Vale, moi ben. Vale, bueno, pois non hai nada máis. Pasando boa semana. Que? Unha preguntinha. Perdón. Avanzaste algo do día 20, que vos preguntara xa a Óscar no pleno anterior. Que a feira do día 20 que tive que pedir a Lucía nunha moción. Para meter o tema do facer algo aí do tema de montar a feira. Sí. A ver, se só te non avanzamos nada porque tal que todo isto da pandemia, para facer ben visto, tipo de eventos, ao final, nin feiras, nin outra cousa, porque tal como está a cousa, xa non, ao mellor xa antes non funcionaba, pero agora como está a cousa tal, pero bueno, a ver se isto vai encamiñando e podese retomar ese tema en calquera momento. Pois nada máis. Vale, bueno, pois pasamos unha boa Semana Santa e veña, bo día a todos. Venga, Igualmente. hasta logo. Chao. Hasta logo.